Bos días, señoras e señores concelleiros. Iniciamos pleno do Concello, número 2 do presente ano, orden do día en poder das señoras e señores concelleiros. Constatamos quórum, secretario. Se abre sesión pública. Iniciamos orden do día. Punto primeiro. Actas anteriores. Algúna observación? Quedan aprobadas. Punto segundo. Declaración institucional do Pleno do Concello de Vigo polo Día Mundial das Enfermedades Raras e Crónicas 2026. Obra en poder das señores e señores concelleiros o texto acordado. Por tanto, se lle parece o Pleno, dámolo por aprobado. Pasamos á parte resolutiva, punto terceiro. Patrimonio histórico, cultura, igualdade e normalización lingüística. Aprobación do quinto Plan Integral de Igualdade de Oportunidades entre mulleres e homes da cidade de Vigo 2026-2030. Ten a palabra a concelleira de Igualdade. Seu turno, 5 minutos. Grazas, alcalde. Moi bo día a todas e a todos. Hoxe aprobamos o quinto Plan de Igualdade do Concello de Vigo e facémolo coa convicción de que estamos a dar un paso decisivo. Non é un plan máis. É con diferenza o máis ambicioso que aprobou ningún concello de Galicia. Este quinto Plan de Igualdade do Concello de Vigo é un plan pensado para as mulleres de Vigo. E compre lembraron, somos máis do 50% da poboación desta cidade. Non somos unha minoría sectorial, non somos un engadido retórico, somos a metade e máis da cidadanía. Pero compre lembrar de onde vimos. O plan anterior, aprobado no 2009, foi prorrogado. E por qué? Porque era un plan avanzado ao seu tempo, porque xa incorporaba unha misión integral da igualdade, con transversalidade, avaliación e medidas concretas cando outros aínda se movían en marcos máis declarativos. Fixéronse se era avanzado que moitas das cuestións que aquel plan de 2009 xa recollía basicamente son as que hoxe contemplan os plans aprobados no 2022 en cidades como Santiago ou en Pontevedra. É dicir, o que ali se presenta como unha actualización recente en Vigo formaba parte da nosa folla de ruta hai máis dunha década. E iso non é casualidade, é liderazgo político. Pero o plan que hoxe traemos non se conforma con manter o que xa era bo. Vai moito máis alá, porque a realidade das mulleres cambiou e as políticas públicas deben cambiar con ela. Este quinto plan incorpora de maneira expresa e desenvolvida a violencia económica, que limita a autonomía e somete a moitas mulleres mediante un control dos recursos. A violencia digital, unha realidade crecente que afecta especialmente as mulleres máis novas e que exixe prevención, formación e resposta institucional. E a prostitución e a explotación sexual como forma de violencia contra as mulleres, abordadas dende a sensibilización, a prevención e a actuación coordinada. Iso é actualizar o diagnóstico, iso é gobernar cos ollos abertos a nova realidade da desigualdade e violencia que padecen as mulleres. Fronte a iso, vemos plans que repiten esquemas prácticamente idénticos, con estructuras calcadas e sen incorporar de maneira clara estas novas dimensións. Documentos que son en gran medida un corta e pega de modelos estándars sen unha adaptación profunda ao contexto actual. Vigo non fixo un corta e pega. Vigo fixo un diagnóstico propio, escoitou o seu tecido asociativo, traballou con movemento feminista, con persoas expertas en diferentes eidos, no social, no económico, no urbanismo, na educación, no deporte, na cultura e, sobre todo, coas entidades que conforman o Consello Municipal da Muller. A máis, analizáronse multitude de datos, tanto de fontes primarias como secundarias, contando para elo cunha equipa multidisciplinar que contou con grandes expertas encabezadas, ni máis ni menos que por unha ex-secretaria de Estado de Igualdade. Poñer en dúbida o traballo de persoas con renome dentro do eido da igualdade ou decir que non houbo consulta non é certo. Houbo espazos formais e reais de participación e quen non presentou propostas concretas non pode agora cuestionar o proceso. Non quero crer que o que molesta sexa precisamente iso, que Vigo volva a situarse a vanguarda, que teñamos un plan máis completo, máis exixente e máis adaptado á realidade que a doutros concellos. Non quero crer que moleste que fósemos un paso por diante, porque iso non vai de competir, vai de protexer millor as mulleres, vai de reforzar a súa autonomía económica, vai
de anticiparnos ás novas formas de violencia, vai de non quedarnos en marcos xenéricos cando a realidade é complexa. Interésanos que as mulleres avancemos en dereitos, interésanos desenvolver a senda feminista con claridade e sen complexos, interésanos loitar contra as desigualdades e contra a violencia estructural que padecemos polo feito de sermos mulleres. Interésanos a autonomía económica, a corresponsabilidade nos coidados, a seguridade no espazo físico e digital e a erradicación de todas as formas de explotación e violencia. E se este plan serve de referencia para que outros concellos o estuden, o copien ou o melloren, benvida sexa esa influencia. A igualdade non ten copyright. Se Vigo marca o camiño, que se siga o camiño. Hoxe non aprobamos só un documento, reafirmamos un compromiso político sostido no tempo. Vigo demostrou coherencia, ambición e capacidade de actualización. Ese é o valor deste quinto plan. E hoxe as mulleres desta cidade saben que teñen un goberno que non retrocede, que non se distrae e que non renuncia. Demos un paso con firmeza polas mulleres de Vigo, por unha cidade máis xusta, por unha igualdade que non sexa retórica senón efectiva. Moitas gracias. Muchas gracias. Turno de grupos. Grupo de OBNG. Moi bo día. Traínos efectivamente a este pleno un documento que é moi relevante porque o anterior leva 14 anos caducado e é imprescindible actualizalo. Estamos, ademais, nun momento de retroceso ideolóxico, de reforzamento do machismo con bulos que difunden que a desigualdade entre as mulleres e os homes non existe. En este contexto, as administracións non só teñen que avanzar na igualdade e loitar contra as violencias machistas, sino que tamén teñen que loitar contra informacións falsas. Pero tráennos un plan que naceu xa cunha eiva clara. Crer que en 6 meses se pode elaborar un plan de igualdade para unha cidade de 300.000 habitantes non é serio. Que o Concello invista na redacción deste plan apenas 13.000 euros, que é menos do que se lle pagou á mesma empresa por organizar unha única xornada, non é serio. E á vista está o proceso de elaboración. Foi un proceso apresurado, precipitado, sin participación social que debería ter un documento desta relevancia. Para nós o máis grave é a falta de participación do Consello Municipal da Muller en todo o proceso, que culmina co despropósito de que hoxe o Consello Municipal da Muller non ten este texto, non o puido revisar, nin achegar melloras, nin debatelo. Ademais, eliminan a participación do Consello Municipal da Muller da mesa de seguimento do plan, que vai estar conformada, din, pola concelleira e persoas que se determinen, así en xeral, sin concretar quen, en unha mesa paritaria, é dicir, non só eliminan o Consello Municipal da Muller da mesa de seguimento do plan, sino que introducen a presenza de homes nesa mesa. Isto supón un paso atrás enorme na participación das mulleres desta cidade nas políticas de igualdade do Concello, que desde o BNG non podemos admitir. A unanimidade ten que nacer necesariamente do consenso e o consenso só nace do debate e da participación real. Isto non vai de competir efectivamente, vai de participar. Pero esta non é ningunha novidade. Nestes últimos anos o Consello Municipal da Muller foi perdendo todos os elementos que tiña de participación e visibilidade. Xa non existen comisións de traballo temáticas, só quedan a do 8M e a do 25N. O Consello Municipal da Muller non participa no deseño de políticas de igualdade. Xa non se realizan encontros do Consello coa prensa como se realizaban 2 veces ao ano ata o ano 2014. Para este plan, ademais, o Consello Municipal da Muller foi convocado a unha única xuntanza na que participamos 6 mulleres do Consello Municipal da Muller, sin ningún tipo de documentación previa e sin ningún tipo de documentación ali mesmo, un folión branco en riba da mesa para que apuntásemos o que se nos ocurrise nese momento. Chamarlle a iso participación indica que ben pouco coñecen o que é a participación nos procesos sociais. A metodoloxía que empregaron, ademais, para a recollida de datos para diagnose foi un formulario en internet, en Google, aberto a calquera persoa que quixese enchelo, sin control ningún da poboación, que é imprescindible para calquera traballo de investigación social. E aí temos o resultado, 317 enquisas, das que ningunha procede da zona centro de Vigo. O 41% das persoas teñen entre 46 e 56 anos. Só 19 persoas teñen entre 16 e 32 anos, é dicir, precisamente un plan que tería que ir dirixido á xuventude está feito sin participación da xuventude. O 67% do total das enquisas contestaron as persoas con estudos universitarios. É evidente que esta poboación, por idade, por distribución xeográfica, por estudos, non representa a poboación viguesa e, polo tanto, os resultados da enquisa non teñen valor.
E sobre isto construen un texto que realmente o que é un borrador con eivas que se poderían corrixir se tivesen realmente apostado por unha aposta en común e unha revisión compartida. Non podemos detallar aquí todas as eivas. Algúnas delas son indefinición e falta de concreción, con palabras como promover, colaborar, garantir, potenciar, sin dicir como. Confusión entre medidas e obxectivos, erros nos indicadores. E o máis significativo é a calendarización. Dinnos que todas estas medidas, todas as medidas teñen data de comezo, mes de comezo, pero ningunha data prevista de finalización. Supostamente no ano 2026 se van poñer en marcha nada menos que 118 medidas. Só no mes de marzo do ano 2026 está previsto que se poñan en marcha 50 medidas, 37 delas directamente relacionadas coa área de igualdade. Cren que isto é posible? Isto amosa que non teñen ningunha intención de realizar este plan. O único obxectivo xa o cumpriron o venres pasado cando presentaron en público o plan, con ese desprezo habitual que teñen por esta institución porque non pasou polo pleno antes, e esta institución é onde está representada a cidadanía de Vigo. Pero aínda están a tempo de rectificar. Acepten a nosa proposta de retirar o plan, de elevalo ao Consello Municipal da Muller, que é o que pedimos, para que este sexa un verdadeiro plan de igualdade da cidade de Vigo e non apenas o plan de igualdade de Abel Caballero. Moitas grazas. Grupo Popular. Bo día, grazas. Ten a palabra. Agora sí, grazas, presidente. Bo día a todas e a todas. Quero aseverar que o Partido Popular cree na igualdade real, non na igualdade como consigna, nin na igualdade como ferramenta retórica, nin na igualdade como patrimonio exclusivo dun partido. Falamos de igualdade que se traduce en oportunidade, seguridade, liberdade e respeto, e precisamente por iso temos que ser exixentes. O último Plan Integral de Igualdade desta cidade aprobouse no ano 2009, con vigencia ata o ano 2012, unha prórroga ata 2013. Este novo plan chega 13 anos despois. O principal instrumento estratégico en materia de igualdade eleva 13 anos sen actualizar. Señora concelleira de Igualdade, leva vostede dende maio de 2019, preto de 7 anos. A casa empézase polos cimentos, non polo tellado. Primeiro hai que facer unha folla de ruta, un plan con diagnose, propostas, accións para executalo e medilo, senón andamos a tumbos. Se a igualdade é unha prioridade estrutural, 13 anos en planificación non parece o mellor aval. Agora traennos un documento amplo, 154 medidas, 8 eixos, transversalidade en todas as áreas municipais, aliñamento cos obxectivos de desenvolvemento sostible e unha arquitectura técnica correcta. Recoñecémolo, formalmente está ben estruturado, pero un plan non se avalía pola súa estrutura, avalíase pola súa capacidade real de transformación. Primeiro, a memoria económica. No propio expediente indícase que a aprobación dun plan non comporta gasto algún. Un plan de 4 anos con 154 medidas en cuantificación económica desagregada por eixo. Non hai estimación global, non hai distribución anual, non hai priorización pública. Un plan sen músculo financeiro definido é un marco de intencións, non un instrumento operativo. Un plan non funciona por inspiración. Segundo, metas cuantificadas. Hai indicadores, sí, pero maioritariamente miden actividades e medición do impacto. Como sabe o que funciona e o que non? Como define un proceso de mellora continua? Porque o que non se mide non existe. Por exemplo, non vemos compromisos medibles como reducir a brecha salarial en X puntos ou incrementar a presenza feminina en sectores determinados con obxectivos concretos e verificables. Terceiro, o aliñamento cos ODS. A vinculación é conceptual, non existe unha matriz técnica de impacto con metas cuantificadas que permitan avaliar a contribución real do plan Asenda 2030. É unha alineación estratégica, non unha evaluación técnica medible. E cando todo é prioridade, nada é prioridade. Un plan serio prioriza, calendariza e dota recursos. Este plan enumera, pero non concreta económicamente. E unha outra cuestión que non podemos obviar, as formas. Houve unha diagnose de partida, sí, unha reunión que convocaron a todos os membros do Consello Municipal da Muller, sí, houve achegas. Pero o plan non foi sometido a debate e validación formal previa no Consello Municipal da Muller. Non se lle presentou ao Consello da Muller como mero
San como mero detalle de cortesía antes de leválo a aprobación á Comisión Informativa do Vernes 13. O plan presentouse unha semana despois de levarse a aprobación, como digo, a Comisión Informativa. Son pouco detallistas, por non decir que pouco lles importa ao Consello Municipal da Muller e os seus membros. A participación non pode ser simbólica, ten que ser real e influinte. E agora permítame algo máis político. Hoxe estamos aprobando un plan de igualdade, pero igualdade tamén é respeto democrático. Tamén é tratar con dignidade aos cargos elixidos polos cidadáns. E resulta que é un menos contradictorio falar de igualdade de valores mentres a propia alcaldía se normaliza a mofa pública reiterada do señor Caballero cara responsables políticos elixidos democráticamente, como o señor Alfonso Rueda, o Rafael Ouzán. Burla, sí, ainda vostedes dirán que non teño humor. Un pode mofarse de sí mesmo, pero cando faz de outro roza a falta de educación. Será polos anos que o fai sentirse por riba do ben e do mal. A igualdade non pode limitarse ao xénero, tamén implica respeto institucional, convivencia democrática, elevar o nivel do debate público. Non se pode falar de valores e ao mesmo tempo converter o espazo público nun escenario de ridiculización constante. Predicar igualdade require exemplaridade. Exemplaridade empeza polo respeto e dunha mínima educación cando se refire a cargos políticos elexidos democráticamente. Dito isto, non cuestionamos as necesidades de políticas de igualdade, cuestionamos a falta de planificación económica concreta, a ausencia de metas cuantificadas e a coherencia entre o discurso e as formas. A igualdade non é un documento extenso, execución eficaz e avaliación anual e compromiso orzamentario verificable. E precisamente porque creemos na igualdade, creemos que merece máis rigor e máis coherencia. Por iso, o noso voto non é en contra da igualdade, é en contra dun plan que voluntariamente necesita máis definición económica, máis metas medibles e máis respeto institucional no seu contexto político, porque a igualdade non se proclama, construírse. Moitas grazas. Turno final. Grazas, alcalde. A min o que me gustaría saber en que igualdade cree o Partido Popular. Na de deixar abandonada a concelleira de Móstoles, que falou co Partido Popular para denunciar unha agresión sexual, ou na de manter o xefe da Policía Local de Alcalá de Henares acusado de violencia de xénero. Non nos veñan aquí a tomar o pelo, porque aparte o que nos faltaba por escoitar é que a metade do discurso da concelleira do Partido Popular non falaba de igualdade, non falou das mulleres. O que nos faltaba era que neste pleno os protagonistas do seu discurso foran os homes, que é o que acaba de facer vostede. A verdad que bastante vergoña. E, bueno, xa que falar do BNG, que non aceptamos que intenten vostedes desacreditar este traballo dicindo que non houbo participación. Mire, o diagnóstico deste plan non foi solo un cuestionario. Ese é o seu problema, que nin o PP nin o BNG se enteran absolutamente de nada. Hubo un diagnóstico formado por cuestionarios, grupos focais, mesas de traballo, entrevistas con persoas expertas, participación do movemento feminista, participación do movemento social desta cidade. Pero de que están falando vostedes? Se cando leen non entende. Se lles fixo chegar toda a documentación e leron a metade. Quedaronse co que vostedes lles interesaba. Pero miren, o que tamén houbo espazos de encontro co Consello Municipal da Muller para realizar achegas. Por certo, vostede mesma foi convidada a participar nestas mesas de traballo do Consello Municipal da Muller. Mire se non se entera a concelleira do BNG, fíxese se non se entera que se lle convocou a dúas reunións, a unha apareceu, a segunda se debeu de parecer tanto traballo que nin siquiera se dignou a aparecer. Dúas reunións, pero máis grave non é iso. O máis bochornoso foi a súa actitude a que tivo vostede canto participou precisamente nesa mesa de traballo xunto ao resto de entidades que conforman o Consello Municipal da Muller, onde se vos fixo entrega dun folio en blanco para que vostedes fixesen achegas para plasmar nese plan, nas dúas reunións, na que vostede estivo e na que non. Saben o que fixo a señora do BNG? Cando a empresa que estaba elaborando este plan recolleu todas as follas coas achegas das persoas ali presentes, a concelleira do BNG negouse a darlle o seu folio, negouse a darlle as súas achegas á empresa que estaba redactando o plan. E agora pretende vir aquí a criticalo cando nin siquiera quiso participar. E voulle decir máis, usar o Consello Municipal da Muller como excusa para non votar a favor deste plan é moi miserable, sobre todo tendo en conta que ningunha soa das entidades que conforman o Consello Municipal da Muller, ningunha fixo unha soa crítica ao mesmo. É máis,
máis ben todo o contrario. O que recibimos foron parabéns. O que lles molesta a vostedes, é que no acto de presentación deste plan, que estaba cheo, maioritariamente, casi todas as entidades que conforman o Consello Municipal da Muller estaban ali e dixeron os seus parabéns. Eso é o que lles molesta a vostedes, por eso van a votar en contra. Moitas gracias. Rematado o debate, entramos ás votacións. Hai un voto particular do BNG que cumpre votar en primeiro lugar. Votos a favor do voto particular do BNG? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitado por 3 votos a favor, 19 en contra e 5 abstencións. Procedemos a votar o quinto Plan Integral de Igualdade de Oportunidades entre mulleres e homes da cidade de Vigo 2026-2030. Votos a favor? Contra? Abstencións? Queda aprobado por 19 votos a favor, 5 en contra e 3 abstencións. Pasamos ao seguinte punto, punto cuarto da orde do día, resolución da alcaldía pola que se aproba a liquidación do orzamento do Concello de Vigo de Xerencia Municipal de Urbanismo e de resto de entes que conforman o grupo de consolidación correspondente ao exercicio 2025. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Bo día a todas e todos. Traemos a este pleno a dación de conta da liquidación do orzamento de 2025. Unha liquidación do orzamento de 2025 do ano pasado, polo tanto, do exercicio pasado, que pon de manifesto, como xa ven sendo tradicional, pero non por elo hai que deixar de destacalo, o cumprimento dos indicadores de boa xestión financeira que nos marca tanto a lei como os organismos supervisores, señaladamente o Consello de Contas, a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal e o Tribunal de Contas. Esos indicadores de boa xestión financeira que cumpren, como non pode ser de outro xeito, coas regras fiscais de estabilidade de teito de gasto. Hai que recordar que volveron a implantarse para o ano 2025, por lo tanto, esas regras que condicionan o gasto público tamén é a cuantía do gasto público, pero tamén cumprimos cos restantes indicadores, porque temos o que se chama aforro neto positivo, cumprindo co que establece a lei, o precepto do artigo 53 da Lei de Facendas Locais, e tamén contamos con remanentes líquidos de tesorería positivos. Xa nesta data incorporamos máis de 89 millóns de euros de remanentes do ano 2025 ao orzamento de 2026 e incorporaremos sucesivamente máis remanentes dese período 2025. Por lo tanto, non se deixa nada sin gastar, todo continúa a súa tramitación, todo continúa a súa execución. E, ademais, non hai, como xa é tradicional nos últimos anos con este goberno, non hai endeudamento cos bancos, non se lle debe nada aos bancos como si pasaba con outros gobernos que tivo esta cidade. Pero si me gustaría destacar un aspecto que resalta desa liquidación de 2025, porque a balanza fiscal deste Concello é sempre favorable ao cidadán. O que se paga por impostos e tasas municipais retorna os petos dos vigueses de forma multiplicada, porque o dato que se amosa desa liquidación de 2025 é que o gasto público por habitante, se temos en conta o gasto corrente e tamén o esforzo inversor, se sitúa exactamente en 1.011,84 euros. É dicir, 1.012 euros que recibimos cada un dos vigueses e das viguesas deste orzamento municipal. Eso sirve, entre outras cousas, por exemplo, para axudar aos que máis o precisan. No ano pasado se concederon máis de 3.500 axudas sociais para persoas que necesitaban axuda deste goberno municipal. Hai que recordar que antes da pandemia ese gasto non alcanzaba nin esta cifra nin a cuantía que se adicou o ano pasado, que superou o 1.200.000 euros. Antes da pandemia estábamos no entorno dos 500.000 euros, por lo tanto, con axudas sinaladas ás persoas que o precisan. Pero tamén sirve ese gasto público, esos orzamentos municipais,
país, por exemplo, para que máis de 1000 rapaces e rapazas de Vigo cursen estudios de inglés en Inglaterra ou en Irlanda, por tanto, mellorando as súas capacidades, a súa autonomía e, sobre todo, o seu currículum de futuro para ter unha mellor oferta laboral tamén no futuro. Ou para que 2000 estudiantes teñan axudas de comedor, ou para que 500 teñan axudas coas aulas matinais, ou tamén para que todos os máis de 67.000 alumnos da cidade de Vigo teñan ou participen en algún programa con financiación municipal do Concello. Pero ao lado tamén o tecido económico, o apoio a máis de 70 pymes que recibiron axudas deste Concello para a contratación de persoas en edade de colocación, maiores de 45 anos, mulleres, xóvenes, recén titulados, ou tamén para que máis de 80 entidades sin ánimo de lucro tiveran axudas para contratar a máis de 300 persoas. Por tanto, reforzando tamén o tecido productivo. Pero non solamente está este gasto por habitante, esta inversión nas persoas, senón tamén as inversións postas en marcha. Do orzamento inicial de inversións de 44 millóns de euros gastamos 33 millóns, é dicir, un 75% dese orzamento en obras significativas. Significativas como son, por exemplo, a piscina de Teis, a cuberta de Zamáns, a pista vermella, o muro de Navia que houve que reparar, ou a curición do albergue, a nova cuberta do albergue municipal, a mellora da etapa do Casal, a mellora tamén da Casa das Artes, o campo das Relfas e tantas outras inversións significativas na cidade, como a que temos aquí mesmo, no Paseo de Granada, con rampas mecánicas, ou novas zonas con Vigo vertical, como os ascensores que están na zona de Juan Ramón Jiménez e que suben hacia Torre Cedeira. Por lo tanto, transformando todos e cada un dos rincóns da cidade tamén con ese orzamento municipal. Destacando esos bons ratios de solvencia financeira, de 9 veces de solvencia financeira que permiten pagar en 6 días os proveedores que cumplen cos termos dos contratos firmados por este Concello. Por tanto, indicadores positivos da liquidación de 2025. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos. Turno do BNG. Seguindo a saga, señora Iglesias, o señor Aneiros volve a demostrar a nula relación que ten o seu goberno coa verdade, non lle din a verdade nin ao médico. Son incapaces de recoñecer nin aquelo que reflicte de maneira incontestável o informe de liquidación do exercicio 2025, esas case 500 páxinas de expediente municipal e que se constitúen nunha verdadeira radiografía do seu desgoberno. O señor Aneiros anticipaba antes de finalizar o pasado ano 2025 que a estimación de inexecución rondaba os 98 millóns de euros. Pois ben, a inexecución do orzamento municipal do ano 2025 atinxiu case 137 millóns de euros. 137 millóns de euros de máis de 420 millóns de euros de orzamento total. O goberno de Abel Caballero, ou máis ben o desgoberno de Abel Caballero, deixoulles a deber en servizos, en proxectos, en dotacións ás viguesas e os vigueses o pasado ano 136.274.129,79 euros. E diante desta situación, dende o Bloque Nacionalista Galego, temos que remarcar que a inexecución dun orzamento non é aforro, é falla de xestión. Son recursos da cidade que vostedes deixan sen retornar ás viguesas e os vigueses en forma de servizos. Son necesidades desatendidas, son unha nova remesa que se amorea nas toneladas de anuncios que se tornan sempre en promesas incumpridas. Permítame principiar polo capítulo 1, que se refire aos gastos de persoal desta administración municipal. Deixan case 14 millóns de euros sen executar ao tempo que neste Concello hai máis de 300 prazas de persoal municipal sen cubrir. Mais o que padece a cidadanía son servizos municipais absolutamente estrangulados mentres avanzan nunha cada vez maior privatización do Concello e facendo que cada día dúcias de veciños e de veciñas padezan agónicas esperas para acceder a servizos básicos como é o caso do padrón municipal. Este informe de liquidación demostra a falla de resposta diante do principal problema social que ten hoxe a cidade de Vigo, que é o do acceso á vivenda. Para alén da propaganda, para alén das infografías, para alén dos posados, para alén dos titulares, a evidencia queda retratada nalgúns datos. Proxecto de vivendas sociais en Esturáns, executado 0 euros. Adquisición de baixos para vivendas sociais, executado 0 euros. Axudas para adecuación de vivendas para alugueiro social,
4.000 euros executados dun total de 150.000, grande récord. Empresa Municipal de Vivenda, inda sen constituir, 0 euros. E do total de subvencións e axudas deste Concello en materia de vivenda, apenas executaron 1,3 millóns dun total de case 9 millóns de euros. Dato mata relato. É tamén esta liquidación unha evidencia de que fican virados de costas da realidade social da nosa cidade. Por iso se permiten o luxo indecente de deixar sen gastar 258.000 euros da partida ridícula de 1,3 millóns de euros de axudas sociais municipais. Repito, deixan sen gastar 258.000 euros de axudas de emerxencia, de axudas para quen máis o necesita. E nunha cidade na que seguimos a padecer termos 7.000 empregos menos dos que había na altura do ano 2009, segundo datos oficiais da EPA, se permiten tamén o luxo indecente de deixar sen executar o 30% dun recortado e ridículo plan municipal de emprego de apenas 1,1 millón de euros. Esta liquidación demostra como insisten tamén no abandono dos barrios e parroquias. Por iso, do plan de Beirarrúa se executaron apenas 15.000 euros, da renovación de firmes que estaba dotada de 10 millóns de euros, 0 euros, convertendo a nosa cidade nese vizoso escaléctric de fochancas que hoxe padecemos todas e todos. Onde máis se lleven as costuras, no entanto, ao seu desgoberno é precisamente no capítulo 6, no de investimentos. De 122 millóns de euros, só executaron 28. 8 de cada 10 euros do capítulo investimentos quedaron sen gastar, facendo que haxa 17 proxectos de humanizacións no que en todo 2025 non executaron un só euro. E por iso, do total de 42,3 millóns de euros dedicados a humanizacións e investimentos infraestructurais, só executaron o 17%. A isto temos que engadir a falta de atención a outras necesidades. Por iso, este goberno tan feminista, de 230.000 euros que ten o financiamento do Plan de Igualdade, só gastou 145.000. 0 euros do Plan de dinamización do Arquivo Pacheco, a metade do orzamento ridículo para a normalización e, dende logo, 0 euros tamén para a 1000 veces prometida biblioteca en Teis. Este é o retrato real, para alén da propaganda, para alén do anuncio de Fitur do señor Aneiros. Turno Grupo Popular. Bo día novamente, grazas, presidente. Eu confeso que custa recoñecer os datos, porque escoitando o señor Aneiros un pensaría que vivimos nunha cidade histórica, exemplar, case olímpica. Pero logo un abre a liquidación e vai a realidade que non entende de triunfalismos nin de megáfonos. O Concello funciona como un reloxo suizo, cando se trata de cobrar. Impostos directos, 124 millóns de euros, impostos indirectos, 13 millóns de euros, nas dúas partidas por encima do orzamentado. Pois sí, para recaudar, eu lles dou unha matrícula de honra. Iso sí, este éxito ten truco, váiase ten truco. Levamos 3 anos seguidos con subas de impostos dun 4% anual, 12% acumulado, máis outro regaliño. A subida do liso, un récord máis, señor alcalde, outro. Resultado, 633 euros de ingresos tributarios por habitante, 587 euros de presión fiscal, as cifras máis altas dos últimos 13 anos. E todo isto mentres Vigo perde poboación e volve ás cifras do 2015, como recoñece a propia liquidación. Máis impostos, menos veciños, iso sí que é unha marca Vigo singular. E agora imos ao que vostede non conta nas rolas de presa, o gasto. Porque cando pasamos do Vigo baterrecos ao Vigo secuta, o relato derrúmbase. Falemos do capítulo 6, investimentos reais. Ese que vostede anuncia como se fose unha revolución urbana, pero que logo queda en unha revolución de verborrea. En 2024, obrigas recoñecidas 39 millóns, en 2025, obrigas recoñecidas 28 millóns. Unha caída do 26,5%. Mire, señor Aneiros, alédame que vostede mencionara obras, a maioría delas financiadas pola Deputación e pola Xunta, que están nese 26,5%. Non sei que farían sen esos orzamentos que requiren presión na execución. E si, señor alcalde, menos investimentos reais que no ano anterior, vai presumir do contrario. E isto ten aínda máis mérito, irónicamente falando, claro, porque vostede inflou o capítulo 6 ata 122 millóns de euros. Como? Con remanentes, suplementos e un crédito extraordinario de 79 millóns de euros. Un crédito extraordinario que se vendou como gran salto inversor e que acabou sendo o gran salto ao baleiro. Porque deses 79 millóns os empregaron 11, o resto quedou no papel. Esa se sabe, señor alcalde, no papel Vigo é líder mundial na rúa
xatal. E se alguén tiña dúbidas, aquí veñen os investimentos financeiramente sostibles, que xa entran directamente no terreo da sátira. En agosto convocou un pleno extraordinario para aprobar 22 millóns de euros adicionais en obras, ahora igual non se lembra. Non falamos nen Marte, nin de Silicon Valley, señor alcalde. Falamos de urbanizar rúas, arranxar pavimentos, cubrir patios de colexo, reparar pabillóns, facer vestuarios en campos de fútbol. Obras tan complexas que non executou ningunha. Vou resumilo para que quede claro. 22 millóns aprobados, cero en execución, 22 millóns euros no papel, cero na realidade. Humanizacións da Rúa Progreso, Mondariz, instalacións do túnel Beiramar, firmes viarios, Berrarúas Cesario Vázquez, Paseo Canido. Así seguiría lembrando, máis os teñen vostedes, como digo, nese aprobación extraordinaria. Hai que dicir dos históricos, das obras históricas, Esturás, túnel Beiramar, Pabellón e, como non, a eterna obra de Escorial do El Duallen. Iso sí, en xaneiro do 26 volven a aparecer no orzamento como un clásico do alcalde. Agora sí, agora toca, como todos os anos. E tamén, por que non dicir, o orzamento de fondos europeos en empregar, aquí, onde nos atopamos 3 millóns de euros en empregar e devolver con intereses para reparar o propio concello que se cae a nacos. Non a metáfora, é patrimonio municipal en estado riguroso. Todo isto explícase cunha último dato estrela, que vostede presenta como outro éxito. 215 millóns de euros de remanente de tesorería. Por certo, onde están os 38 millóns de dubidoso cobro? Poderían explicalos. E o que o remanente non é simplemente aforro por boa xestión, é simplemente non executar, non hai 215 millóns de euros de remanente, non é aforro, é non execución, non executa investimentos, despraza gasto, exuta contablemente obrigas pendentes. E vostede dirá, non temos débeda. Formalmente non, claro que non. A débeda a traslada a cidadanía, escondida na presión fiscal récord, aforros dos vigueses que vostede recauda e non emprega. Aquí non se debeda o Concello cos bancos, só faltaría. Endebedase cos veciños pagando máis para financiar un orzamento que logo non se cumpre. Señor alcalde, vostede fala de récords, nos falamos de resultados, vostede fala de cifras históricas, nos falamos de obras inexistentes, vostede fala de triunfo, nos falamos de 22 millóns no papel e cero na rúa, fracaso. Porque cando se apaga o foco, cando se pecha a rolda de prensa e cando se abre a liquidación, o triunfalismo cae e queda a realidade. E a realidade é esta, moita propaganda, moito imposto e moi pouca execución. Mais nada e moitas gracias. Turno final, señor concelleiro. A verdade é que eu estou encantado de debatir coa representante do Partido Popular, porque a única cousa que dixo que é certa é que vivimos nunha cidade de matrícula de honra. Eso é o que é certo, eso é o que amosa a liquidación do ano 2025, porque sí, efectivamente, pese a que non lle gusta o Partido Popular, vivimos nunha cidade de matrícula de honra, unha cidade que avanza, unha cidade que se transforma, unha cidade que é dinámica, unha cidade distinta ao resto das cidades de Galicia, por certo, tamén donde goberna o Partido Popular. Pero miren, eu quero que contestarlle a dúas cousas do seu discurso. Miren, vostedes creen que as obras eclosionan. Nós non vemos eclosionar ningunha obra da Xunta de Galicia en Vigo. Hai soamente 69 vivendas sociais dende o ano 2009. 69 vivendas sociais da Xunta de Galicia, por exemplo, por dar algún dato. Pero, mire, os trámites de contratación das obras públicas de máis de 100 millóns de euros en marcha que están agora mesmo en procedementos de licitación e de contratación, hai que desenvolvelos, hai que desenvolver esos procedementos que levan o seu tempo, que son obras complexas, que, por lo tanto, que hai que ter dotación orzamentaria tamén, por suposto, para que esos procedementos caminen e se formalicen posteriormente os contratos que se van a executar. Claro que se van a executar esos contratos este ano, o seguinte, por máis que lles pese. Pero mire, outro entorto que fai o Partido Popular, a subida do lixo ten que ver con Sogama, ten que ver con Sogama, coa Sociedade Galega de Medio Ambiente que acaba de rescatar a Xunta de Galicia outra vez e coa subida do canon de Sogama. Non se esquezan, non se esquezan. E miren, o señor representante do Bloque Nacionalista Galego, pois sí, miren, falaba fai uns días de dar un salto, parece que vai a dar un salto á estratosfera porque tamén vive noutra realidade. Aquí non se deixa sen gastar nada, non se executa ningunha cantidade. Fixen a referencia expresa a que agora mesmo xa incorporados 89 millóns de euros de remanente. E tamén fixen a referencia expresa de que iremos incorporando progresivamente, sucesivamente, máis millóns. Xa se anuncio que incorporaremos 10 millóns nunha próxima modificación. Pero mire, que vostedes teñen unha realidade de novo distorsionada. Tráeme datos do ano 2009. E que non cambiou nada nesta cidade dende o ano 2009.
E que os datos da EPA e da situación económica da cidade é a mesma que do ano 2009, cando estamos nunha situación case de pleno empleo nesta cidade. Me está dicindo que hai que ter datos de 17 anos atrás? Esa é a realidade do Bloque Nacionalista Galego? Ou a vivenda, unha competencia da Xunta de Galicia que, por exemplo, donde gobernan non executan. Que vivenda fai o Bloque Nacionalista Galego en Pontevedra? Ningunha. Ou mesmo en Pontevedra, que falan de execución, non chegan nin ao 60% gobernando o Bloque Nacionalista Galego. E veñen aquí a darnos leccións. Tamén hai que recordar que o Bloque tamén gobernou esta cidade, e que non fixo o que agora solicita. Por lo tanto, consellos vendo que para min non teño. E mire, eso dos servicios estrangulados, home, eu lle digo que sexa un pouco máis preciso. Moitas gracias, señor concelleiro. Queda a conta do punto cuarto. Pasamos a punto quinto, urbanismo, aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora, tramitación de licencias urbanísticas e outras formas de intervención administrativa. Ten a palabra a teniente alcalde de urbanismo. Moitas grazas, moi bo día a todos e todas. Hoxe traemos a este pleno a someter a votación a aprobación inicial da Ordenanza Municipal Reguladora da tramitación das licencias urbanísticas e outras formas de intervención administrativa. Un documento que contou coa participación dos colexios profesionais para a súa redacción e que, de seguro, ao longo da tramitación do mesmo continuarán aportando melloras para que este documento responda aos obxectivos que persigue este Goberno municipal. Eses obxectivos fundamentais son dar claridade e comprensión na tramitación de licencias, simplificar o procedimento administrativo, facilitar a presentación online e reducir os tempos de tramitación, dado que esperamos que a entrega de documentación en cada un deses proxectos este xa completa. Ademais, pretendemos adaptarnos á legislación vixente, en particular a Lei 9/2013 de Emprendemento e Competitividade Económica de Galicia, que establece un réximen xurídico único no exercicio de actividades en Galicia, eliminando a solicitude de licencia de apertura previa á instalación e sustituyendo este procedimento pola comunicación previa. Do mesmo xeito, pretende esta ordenanza adaptarse á Lei 2/2016 do Solo de Galicia e o Decreto de Desenvolvemento que consolida de xeito claro a comunicación previa como réxime xeral de intervención administrativo, mantendo a exixencia de licencia urbanística soamente para aqueles actos que expresamente se relacionan en dita lei. Ademais, esta nova ordenanza pretende adaptarse ao Real Decreto Lei de 21 de decembro, polo que se adoptan medidas urxentes no ámbito enerxético para o fomento da mobilidade eléctrica, o autoconsumo e o despregue de enerxías renovables. De tal xeito, polo tanto, que se incorpora a declaración responsable que permita a proliferación de puntos de recarga ao longo da xeografía. Esta legislación, ademais, esta nova ordenanza, se adapta tamén ás novas figuras previstas no Plan Xeral de Ordenación Municipal actualmente vixente do ano 2025. Define, polo tanto, de xeito claro que é unha autorización ou licencias, que actos están suxetos á mesma, que actos están suxetos á comunicación previa ou que actos se resolven como unha declaración responsable, definindo de forma clara tamén o procedimento de verificación por parte do Concello e o procedimento de control posterior. Esta nova normativa municipal se resolve nun contido de 4 títulos, 60 artigos, unha disposición adicional, unha transitoria, unha derogatoria e unha final, e ademais contén 7 anexos. Esos 7 anexos incorporan todas as fórmulas previstas de solicitude de licencias, de solicitude urbanística, de autorizacións urbanísticas por parte deste Concello, incorporando, ademais, para cada un desos 25 procedimentos a descripción das características, as súas definicións, as características formais
que deben ter as solicitudes, as características e contidos técnicos que deben ter os distintos proxectos e a fórmula de presentación dos mesmos, contendo ademais 25 impresos normalizados para cada un deses tipos de solicitude. Un traballo que ademais foi realizado polo equipo interno da Xerencia Municipal de Urbanismo e quero agradecer especialmente á xefa da Oficina Técnica da Xerencia o seu traballo pormenorizado, dado que son os que mellor coñecen como funciona a día de hoxe esta solicitude e, polo tanto, coa misión fundamental de axilizar os procedementos e conquerir unha reducción de prazos na tramitación da licencia, especialmente porque non existan necesidade de comunicar aos distintos particulares ou profesionais distintas eivas nas súas solicitudes ou confusións nas súas solicitudes. Por lo tanto, con este obxectivo claro de intentar reducir os tempos e mellorar a información a todos os profesionais do sector, se desenvolve esta normativa. Moitas grazas. Moitas gracias, señora concelleira. Turno de grupos. Turno do grupo do BNG. A necesidade de adecuar, de actualizar a Ordenanza Municipal de Tramitación de Licencias é incuestionável. O que sucede é que baixo o paraugas, baixo o disfraz da axilización administrativa, o que se trae a este pleno é un proxecto que, de facto, que propón unha desregulación encuberta e un debilitamento das garantías urbanísticas. Dende logo, BNG compartimos a necesidade de axilizar os procedementos administrativos, de reducir as demoras, pero o que non podemos aceptar é a pretensión do Goberno de Abel Caballero de impoñer unha barra libre agora exprés na tramitación de licenzas e de autorizacións urbanísticas. Vostedes aplican de maneira mecánica un principio que efectivamente está na normativa marco que o BNG non comparte, que é o de deixar facer e logo xa comprobaremos, o de delegar nun control posterior a certificación do cumprimento da legalidade urbanística. E dicímolo ademais porque no seu caso un exercicio de cinismo tendo en conta o nivel de colapso, de saturación que ten a propia Oficina de Disciplina Urbanística da Xerencia de Urbanismo. Por iso vostedes lle dan carta branca a que se vehicula a través de declaracións responsables e comunicacións previas, que son procedementos moito máis laxos, con moitas menores garantías, iso sí, moito máis áxiles para quen os promove, frente a tramitación de licenzas. Miren, a solución do colapso urbanístico ou do colapso na tramitación urbanística non pasa por reducir control, sino por reforzar os medios humanos e técnicos da Xerencia de Urbanismo que leva anos, moitos anos, a padecer unha clara insuficiencia de persoal, a pesar de que o seu goberno deixa 14 millóns de euros en gastar no capítulo de persoal. Axilizar, sí, pero con garantía, simplificar, sí, pero sen desprotexer a cidade. Miren, Vigo, a nosa cidade xa ten demasiados exemplos de desorde urbanística como para permitirmos novos riscos e o tempo do urbanismo a carta nos insistimos en que ten que darse por rematado. E por iso o BNG formulamos 10 enmendas que traemos a este pleno a través dun voto particular que o único que procuran é garantir que a axilización administrativa non supoña en ningún caso menos control público ni menos protección do noso territorio. Por iso, nas nosas enmendas propoñemos limitar o uso da declaración responsável e da comunicación previa, mantendo a licencia obrigatoria en aspectos tan importantes como a primeira ocupación, como unha garantía de seguridade, pero tamén de respeito á normativa urbanística que se ten que aplicar na cidade. Propoñemos tamén reforzar o papel dos servizos técnicos municipais en lugar de aceptar as certificacións privadas que en ningún caso entendemos poden sustituir ni limitar a función pública de inspección. Propoñemos tamén limitar os efectos do silencio administrativo para que non sexa un trágala ampliado, para que non sexa que pola súa incapacidade en tramitar documentalmente determinados procesos, eso se convirta nunha bula, nunha patente de corso para todo o mundo. Demandamos reforzar con medios suficientes a inspección e a propia xerencia de urbanismo e propoñemos algo que é fundamental nesta cuestión, porque para alén de que a intervención da señora Caride, que demorou moito en explicarnos que o proxecto de ordenanza ten 25 modelos normalizados, cousa que ten un grande valor político na explicación deste texto, hai un elemento que é fundamental e que non é unha cuestión burocrática, é unha cuestión política. E por iso o BNG defendemos que se ten que dotar de maior transparencia e que se teñen que reforzar mecanismos de participación cidadá, con propostas tan insólitas como que se dé conta neste pleno
no pleno da corporación con carácter anual de cales son os resultados dando información periódica, por tanto, de cal é a tramitación de licenzas de declaracións responsáveis de inspeccións e infraccións, como demandarmos de novo, máis unha vez, a recuperación do Consello Sectorial de Urbanismo que vostedes decidiron laminar para instalar o urbanismo da cidade na escuridade dos despachos. Trátase, por tanto, de reorientar a política urbanística no que ten a ver cun elemento tan importante como é a tramitación de licenzas sobre principios básicos que para o BNG son irrenunciáveis. O primeiro, de precaución. E o principio de precaución, ao que están obrigados tamén legalmente, vai en contra de permitir e logo, en todo caso, supervisar, que é do que vai este proxecto de ordenanza de tramitación de licenzas. En segundo lugar, transparencia, ese principio que tan mal lle senta. Son capaces de negar o que din os seus propios informes de liquidación orzamentaria. Que farán con outras cuestións sin ningún tipo de reparo? Reforzando o control democrático para defender algo que para o BNG é tamén central cando falamos de urbanismo, que é defender o interese público xeral, para que a simplificación administrativa, coa que todas e todos estamos de acordo, non derive nunha desprotección da cidade da que algúns poidan facer uso en beneficio dos seus particularísimos intereses. Disto van as emendas que formulou o BNG, des emendas das que o Grupo de Goberno non tivo ben aceitar ninguna sola. Turno Grupo Popular. Grazas, presidente. Bo día a todas e todos. Ben, o Goberno municipal trae hoxe a este pleno a modificación da ordenanza de licenzas urbanísticas e outras formas de intervención administrativa. E faino vendéndonolo como se fora unha iniciativa propia e un revulsivo para o urbanismo vigués, cando a verdade é que esta é unha rectificación tardía, sí, tardía, dunha ordenanza que chega despois de anos de incumprimento legal e abandono político. De feito, o propio expediente recoñece que a ordenanza vixente, aprobada no 2013, hai anos que quedou obsoleta e xera problemas interpretativos e de seguridade xurídica, o que significa que este Concello leva anos aplicando unha norma que a propia Administración admite que xa non servía. Tempo no que os cidadáns, os profesionais e as empresas tiveron que desenvolverse nun marco confuso, cambiante e en moitos casos arbitrario. Non estamos aquel logo diante dunha aposta deste Goberno por ser máis áxiles e eficientes, que estaría ben. O que estamos é diante dunha modificación forzada pola evidencia e, como digo, tardía. Porque a Lei do Solo do ano 2016, como ben dixo a Concelleira de Urbanismo, obrigaba aos concellos a aprobar unha ordenanza integrada nun prazo de 9 meses. E dende aquela pasaron case 9 anos, que non é o mesmo. Como se chama iso se non abandono? Como se explica que durante todo ese tempo non se considerou prioritario cumprir a lei? Peor aínda, é que vostedes non cumpren nin con vostedes mesmos. A actualización desta ordenanza viña recollida no seu plan normativo do 2025 e, polo tanto, seguindo o seu propio calendario, o que hoxe vostedes traen aquí para a súa aprobación xa tiña que estar aprobado o ano pasado e, polo tanto, xa en vigor. Nese senso, botamos en falta unha mínima autocrítica do seu desleixo, porque ninguén avaliou cantas actividades atrasáronse, cantos proxectos abandonáronse, cantos custos innecesarios xeráronse. E non se fai porque facelo implicaría asumir que esta política urbanística tivo consecuencias reais e negativas para a economía local. En definitiva, preséntasenos esta nova ordenanza como un avance, cando en realidade é a corrección tardía, como digo, dunha anomalía que nunca debeu existir. Por iso, non podemos aceptar este discurso triunfalista. Isto non é un logro, é un parche necesario, sí, pero insuficiente e, repito, tardío. Entrando no fondo do asunto, fálasenos agora de simplificación administrativa, pero o que se propón é unha simplificación de escaparate. Elimínase a licencia previa en algún suposto, sí, pero reforzase o control posterior sen definir prazos, criterios nin garantías. É dicir, cámbiase o problema de sitio. Antes, a inseguridade estaba no comezo, agora trasládase a todo o ciclo de vida da actividade. O administrado xa non sabe cando pode abrir con tranquilidade nin cando pode recibir unha inspección que cuestione decisións tomadas anos atrás. Iso non é liberalizar, iso é manter o cidadán baixo sospeita permanente. Especialmente preocupante é a énfase no control posterior das comunicacións previas e declaracións responsables. Non se establecen límites temporais claros nin criterios obxectivos de actuación. Dende o punto de vista político, isto supón incrementar o poder discrecional da administración, debilitando a posición do cidadán e do pequeno empresario, que sempre é o máis débil.
No que compete a este Grupo Municipal do Partido Popular, nós temos presentado un total de 11 emendas a esta ordenanza, das cales só 2 teñen sido consideradas para ser sometidas a votación por este pleno, o que ven sendo sometidas á vontade do Partido Socialista, non ao interese da norma. A primeira das propostas pretende que a consideración de urxencia deba basearse en criterios obxectivos e verificables debidamente justificados polo interesado, sendo susceptible de comprobación posterior pola Administración. As consecuencias xurídicas derivadas dunha incorrecta cualificación deberán graduarse en función da entidade do incumprimento. E do mesmo, a segunda das emendas pretende que cando unha actuación non se atope expresamente recollida nos anexos da presente ordenanza, a súa cualificación realizarase con base a criterios obxectivos e, en caso de dúbida razoable, aplicarase o criterio menos restrictivo para os interesados. Entendendo ambas propostas como algo lóxico e positivo, consideramos que non debería haber excusa algunha para que non sexan aceptadas e, por tanto, introducidas na nova ordenanza como unha mellora da mesma. Remato, en todo caso, e aínda que o obxectivo último desta ordenanza sexa ser máis áxiles e eficientes en segundo que licencias, compre lembrar aquí o principal problema da xerencia, que non é este, senón a falla de recursos humanos necesarios para desatascar o servizo. Porque non é razoable que se teña que esperar máis dun ano e medio de media para recibir unha licencia. Se o que se quere ser máis eficiente de verdade, hai que axilizar as ofertas públicas de emprego que este goberno é incapaz de sacar adiante en tempo e forma, o que está a atrasar o reforzo de persoal da Xerencia de Urbanismo. Agora, máis que nunca, moi necesario por mor, efectivamente, da entrada en vigor do novo Plan Xeral. Aínda con todo, este Grupo Municipal vai a votar a favor desta moción, pero, eso sí, será un sí crítico. Máis nada, moitas grazas. Turno final, Teniente Alcalde de Urbanismo. Moitas grazas. Bueno, eu creo que como resumen diría tanto o PP como o Bloque Nacionalista Galego que lean a legislación. A legislación non a fixo o Concello de Vigo e a legislación hai que cumplila. Eu xa sei que o Bloque é bastante partidario de declararse absolutamente insumiso e incluso incumplidor de leis. Pero a determinación da calidade do silencio administrativo non a define este Concello, como vostede poderá comprobar. A Lei de Emprendemento de Galicia, que define que determinados procedementos se fan con comunicación previa ou declaración responsable, non a fixo o goberno local. Agora, veo que o PP de Vigo fai unha emenda á totalidade do que fixo a Xunta de Galicia no Parlamento de Galicia, porque non se entera que a comunicación previa é o procedemento, e o control é ex post, e a lei non fixa plazo. Por lo tanto, se quere vostede facer unha emenda á totalidade o señor Rueda, pois nos desde aquí o apoiamos, porque seguro que hai moitas cousas desa lei que tampouco compartimos. Ahora, o do Bloque Nacionalista Galego non ten nome. Vostedes, como están acostumbrados ao urbanismo á carta, pensan que todo o mundo como vostede, pero non é así. A realidade é que non é así. As licencias son actos reglados. Por certo, ten vostede conta de todas as licencias que se aproban todas as semanas no Consello da Xunta. Só fai falta que as mire. Polo tanto, perdón, no Consello da Xerencia. Só fai falta que vostede as mire e as lea. Polo tanto, que está dicindo vostede aquí de que non hai transparencia, de que esta lei esta normativa o que pretende é perda de garantías urbanísticas, pero de que fala? Ou desregularización? Pero se esta lei o que traslade a legislación vixente, se vostede non está de acordo, promova en outros espacios, non no Concello de Vigo. Tamén no Concello de Vigo estamos en contra de moitas actuacións legislativas que conculcan os dereitos dos concellos e tratan os concellos como se foran menores de idade e sin autonomía. Pero a realidade é que temos que cumplir a lei. Pero, bueno, o que xa resulta, cando menos escandaloso, é que veña aquí o Partido Popular de Vigo dicindo que en Vigo tardamos tempo en tramitar licencias. Como lle chama a vostede o que fai Patrimonio da Xunta de Galicia? Como lle chama a vostede? Que este mesmo Concello leva máis dun ano á espera de informes de patrimonio que permiten facer obras, eso sí, para interese xeral de toda a cidadanía. Eso sí que é un escándalo. E o que fai, dende logo, a Xerencia de Urbanismo traballar para axilizar os trámites e os tempos, dentro dos tempos que reglamentariamente temos establecidos. E todo eso, coa axuda e complicidade dos colexios profesionais, dos que vostedes parece que se esquecen e non respetan. Este Concello sí, e cree que son os máis indicados, ademais, para aportar a esta normativa.
Moitas gracias, señora teniente alcalde. Rematado o debate, pasamos ás votacións. Hai un voto particular do BNG que vamos a votar en primeiro lugar. Votos a favor do voto particular do BNG? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitado por 3 votos a favor, 19 en contra e 5 abstencións. Pasamos a votar o texto de a ordenanza. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións, 0. Queda aprobado por 24 votos a favor, 3 en contra e 0 abstencións. Pasamos ao punto 6, aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora de implantación, intensidade e funcionamento das vivendas de uso turístico e dos apartamentos e vivendas de uso turístico. Ten a palabra a teniente alcalde de Urbanismo. Moitas grazas, señor presidente, e moi bo día de novo a todas e todos. Bueno, o obxectivo desta ordenanza municipal é garantir o acceso á vivenda, evitar problemas de convivencia na nosa cidade, evitar o vaciado de veciños do centro da cidade e dar seguridade xurídica a empresarios e usuarios, co obxectivo fundamental de manter que Vigo é unha cidade para vivir, é a cidade con maior calidade de vida de toda España. Nos últimos anos, o municipio de Vigo, entre outros motivos derivados do atractivo turístico que a cidade ten, ven experimentando un crecemento significativo no número de vivendas de uso turístico e apartamentos ou vivendas turísticas, especialmente nas áreas centrais, no ensanche histórico e nas zonas litorais de maior atractivo. Este incremento, consecuencia dun novo modelo de economía vinculado ao turismo urbano e tamén da presencia das plataformas digitais de intermediación, está a xerar efectos relevantes sobre o tecido residencial da cidade, afectando o acceso á vivenda habitual e a convivencia veciñal. Obviamente, dado que existen vivendas que se destinan a uso turístico, pois se disminuye a oferta de vivendas de uso residencial permanente e, polo tanto, isto tensiona os precios. A necesidade de adoptar medidas que compatibilicen a actividade turística coa vida cotidiana dos barrios é o que motiva a presentación desta ordenanza. Ademais, a xurisprudencia recente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma que a actividade de vivenda de uso turística constituye un uso terciario de hospedaxe e non residencial, debendo asustarse tanto á normativa sectorial como á urbanística, polo que require o correspondente título habilitante municipal. O Plan Xeral de Ordenación Municipal de Vigo, definitivamente aprobado no ano 2025, establece o uso terciario hoteleiro que agrupa distintas modalidades de aloxamento, entre elas as vivendas de uso turístico. Polo tanto, as vivendas de uso turístico xa non son un uso residencial, senón son un uso terciario hosteleiro. O mesmo artigo habilita expresamente o Concello para aprobar mediante ordenanza municipal específica a regulación da implantación e intensidade destas actividades, adaptando as normas ás particularidades de cada zona e garantindo a coherencia co planeamento urbanístico xeral. A presente ordenanza céntrase exclusivamente en esa clase de aloxamento, vivendas de uso turístico e apartamentos e vivendas turísticas, que trátanse de establecimentos destinados ao aloxamento temporal ou ocasional, sin carácter de residencia habitual, diferenciándose dos hotéis, pensións e outros establecementos tradicionais tanto pola súa tipoloxía edificatoria como polo seu impacto directo sobre o uso residencial urbano, o emprego e a actividade económica. Mais aínda cando hoxe existen máis plazas hosteleiras dispoñibles nas vivendas de uso turístico en apartamentos e vivendas turísticas que as que temos nos usos hosteleiros habituais. E cando, ademais,
estas vivendas de uso turístico non teñen costes afundidos, non é un uso que non poda derivarse de xeito inmediato a outra actividade, senón que teñen un uso inmediato no alugueiro en uso residencial. Compre destacar que de conformidade como decíamos, coa interpretación xudicial, ademais esta é un acto sometido á autorización ou título habilitante municipal, que cumpre unha función fundamental. Non é soamente un mero trámite formal, senón que asegura a idoneidade profesional, a seguridade dos usuarios e o cumprimento dos estándares legais aplicables, preservando a vez a calidade urbana e o equilibrio social nos barrios. O obxectivo final da ordenanza é ordenar e racionalizar a implantación das vivendas e apartamentos turísticos e de uso turístico, garantindo a compatibilidade co uso residencial e con dereito á vivenda, preservando a calidade urbana e promovendo un equilibrio sostible entre a actividade turística e a vida cotidiana dos barrios, impidiendo que se poda executar esa actividade se non existe un acceso específico para esas vivendas de uso turístico, impedindo que se podan desenvolver si debaixo nas plantas inferiores existen actividades residencial, impedindo que se podan realizar en vivendas que contasen con algún tipo de protección, subvención ou axuda para a súa rehabilitación, e permitindo que o Concello de Vigo poda declarar con estudio previo e tramitación administrativa zonas limitadas para o seu uso. Moitas gracias, señora Tenente Alcalde. Turno de grupos. Turno Grupo BNG. Despois de moito tempo de expectación, poderíamos resumir o seu proxecto de ordenanza reguladora dos pisos turísticos cun refrán ou cunha expresión popular. A montaña pariu un rato. Estamos diante dun exercicio de simulación normativa. Pretenden facernos creer que con esta ordenanza queren meter en cintura un fenómeno ultra especulativo como son as vivendas de uso turístico, mas en realidade non fan tal. Non? O BNG levamos moito tempo a exixir ao Concello de Vigo, o seu goberno municipal, que puxese freo á proliferación das vivendas de uso turístico. Engadíronse máis de 2.000 nos últimos 3 anos. Ese é o resultado da súa política de brazos caídos. Vivendas de uso turístico nas que a Xerencia Municipal de Urbanismo non practicou unha soa inspección. Nunca. Non foron capaces nin tan sequera de cotexar se ese presunto título habilitante, esa comunicación de actividade, estaba en vigor no REAT nin no novo rexistro obrigatorio a nivel estatal. E demandábamos poñer freo aos pisos turísticos nun contexto onde están incidindo de maneira directa e moi grave no gravísimo problema do acceso social á vivenda nunha cidade na que padecemos incrementos dos prezos dos alugueiros por volta de máis do 30% nos últimos 5 anos, onde a día de hoxe 9 de cada 10 vivendas que están dispoñíveis para alugueiro residencial superan os 700 euros mensuais e donde hoxe en Vigo temos 5 pisos turísticos por cada vivenda destinada en oferta a alugueiro residencial. A súa proposta trae unha regulación moi laxa, que se sitúa moi por detrás de medidas aplicadas noutras cidades, como é o caso da Coruña, gobernada polo Partido Socialista, ou como é o caso de Santiago de Compostela, que carece de controis efectivos para limitar o aumento dos pisos turísticos. É un texto frouxo, cheo de vanas declaracións de intencións, pero sen ferramentas reais para intervir con medidas concretas mentre o problema segue a medrar. E é por iso que o Bloque Nacionalista Galego formulamos unha batería de 11 enmendas que volven a este pleno a través dun voto particular cunha idea central, e é que esta ordenanza faga o que dixo a señora Caride que quere facer, protexer o dereito social á vivenda e evitar a saturación turística. Miren, Vigo necesita unha ordenanza valente, unha ordenanza útil e xurídicamente sólida que nos coloque a cabeza das cidades galegas e do conxunto do Estado na restricción das vivendas de uso turístico. Porque para o BNG é claro, se o rendismo especulativo declarou a guerra ao dereito social á vivenda, o BNG defendemos que o Concello de Vigo lle declare a guerra aos pisos turísticos despregando con toda a contundencia todos os medios legais para frealos. 11 enmendas nas que incluímos unha moratoria de entre 18 e 24 meses para que non se autorice ningún piso turístico máis mentre o Concello elabora un estudo para analizar o nivel importante de saturación destes inmóveis na cidade. Unha medida que ademais queremos que se complemente cunha disposición adicional que prevé a suspensión automática de novos pisos turísticos naquelas zonas onde o precio medio do alugueiro se teña incrementado por riba do IPC durante o último ano.
Cremos que o título habilitante para os pisos turísticos non pode ser un dereito perpetuo, como non o é en prácticamente ningunha actividade. Por iso, propoñemos que o título habilitante teña unha duración máxima de 5 anos sen prórroga automática. Pero tamén, sabendo que non se pode aplicar un efecto retroactivo pleno, sí que cremos que non se pode facer a vista gorda diante das case 2.400 vivendas de uso turístico que hoxe existen na cidade, para mantelas nunha especie de limbo eterno. E por iso demandamos que se estableza un prazo de 3 meses para que todos os pisos turísticos que hoxe existen tramiten unha declaración de conformidade urbanística para acreditar que cumpren coa normativa, que cumpren coas medidas de protección contra incendios de uso terciario e hosteleiro e non de uso habitacional, así como requisitos de habitabilidade e accesibilidade. Creemos que hai que endurecer as condicións urbanísticas para a implantación de novos pisos turísticos. Nos dicimos claramente que só se instalen en baixos ou en primeiros andares naqueles bloques residenciais sempre e cando teñan un acceso absolutamente independente, fixando unha distancia mínima de 250 metros entre portais daqueles bloques que teñan pisos turísticos e tamén que non se autoricen pisos turísticos con menos de 50 metros cuadrados para evitar ese fenómeno dos micropisos turísticos que tanto dano fai no acceso a vivenda dos sectores máis vulneráveis. Creemos que hai que fixar un tope. Non podemos asumir que haxa máis dun 1% do total de inmóveis existentes na nosa cidade destinados a uso turístico. E creemos tamén que é imprescindible reforzar o control e as inspeccións, porque sen inspección, sen rexistros públicos eficaces, sen transparencia, calquera ordenanza como a que hoxe vostedes tramitan neste pleno vai ficar en papel mollado. Queremos que a Xerencia de Urbanismo realice inspeccións periódicas, queremos que se dé conta a través de informes a este pleno. En suma, o que queremos é que a ordenanza sexa un elemento, un instrumento normativo efectivo para garantir o dereito á vivenda sobre outro tipo de lóxicas. Turno Grupo Popular. Buenos días a todos. La aprobación de esta ordenanza reguladora de las viviendas de uso turístico representa una forma de gobernar, la forma de gobernar de un Partido Socialista que vuelve a llegar tarde y que solo se escucha a sí mismo. Así lo demuestra que esta norma todavía esté en fase de aprobación inicial y así lo demuestra también que hayan rechazado todas las alegaciones presentadas por este Grupo Popular, oponiéndose, entre otras cosas, a establecer un régimen transitorio, a analizar anualmente el impacto de esta regulación en el mercado de la vivienda o a efectuar una revisión periódica de la ordenanza. Esta norma intenta resolver un problema estructural recortando derechos individuales y de este modo lo que está haciendo no es regular, sino trasladar su propia responsabilidad a quienes han cumplido con la ley. Seamos claros desde un principio. El alquiler de corta duración es un ejercicio legítimo del derecho de propiedad. No es una concesión graciosa de la Administración y no es el origen del problema de la vivienda en Vigo. Y conviene decirlo alto y claro. Vigo lleva 18 años sin una política real de vivienda, sin un parque público suficiente, sin planificación sostenida, sin alternativas habitacionales eficaces para jóvenes, para familias o para mayores. Y ahora, tras casi 2 décadas de inacción, se pretende que una ordenanza municipal sirva de cortina de humo para tapar este vacío político. Eso es improvisación normativa. Limitar, prohibir o expulsar propietarios que han actuado conforme a la ley no va a crear ni una sola vivienda pública, no va a bajar los precios por sí solos y no va a corregir los errores acumulados de una política inexistente. Y desde el punto de vista jurídico, la situación es aún más grave. Las restricciones anunciadas de prohibiciones, cupos, zonas saturadas afectan directamente al contenido económico del derecho de propiedad. Y cuando se vacía de valor una propiedad sin indemnización, estamos ante lo que el derecho denomina expropiación regulatoria encubierta. Y el artículo 129 de la Ley 39/2015 es tajante. Necesidad, proporcionalidad y mínima intervención. ¿Dónde está la necesidad cuando existen medios menos restrictivos, cuando hay 20.000 viviendas vacías en Vigo, cuando las ayudas municipales a la rehabilitación de pisos desocupados apenas cuenta con una dotación presupuestaria y solo se acoge a ellas un único propietario en toda la ciudad?
¿Dónde está la proporcionalidad cuando se trata igual al pequeño propietario que a una explotación intensiva? ¿Dónde está la eficacia cuando se prohíbe en lugar de hacer cumplir la normativa existente? Se nos habla de convivencia, de ruidos, de residuos, de seguridad, pero para eso ya hay leyes, ordenanzas, sanciones y policía. Lo que falta no es norma, lo que falta es voluntad de aplicar la que ya existe. Y ahora se añade otro elemento que no puede ignorarse y es la reforma de la Ley de Propiedad Horizontal del año 2025. El legislador estatal ha querido un equilibrio, más capacidad de decisión para las comunidades, sí, pero respetando derechos adquiridos y sin prohibiciones automáticas. Esta ordenanza no puede ni debe pasar por encima de esa ley, ni sustituirla, ni vaciarla de contenido desde el urbanismo municipal. Hacerlo sería jurídicamente cuestionable y políticamente irresponsable. Pero hay un límite que no admite discusión y es la retroactividad lesiva. No se puede cambiar las reglas a mitad de partido. No se puede decir a quienes han invertido, cumplido y confiado en la ley que ahora su actividad queda prohibida sin transición, sin compensación y sin alternativa. Eso no es regulación, eso es causar un daño irreparable. Vigo no necesita más prohibiciones. Vigo necesita una política de vivienda que no se haya abandonado durante 18 años. Vigo necesita planificación, inversión pública y asumir responsabilidades, no buscar culpables fáciles. Porque una ciudad que gobierna a base de prohibiciones es una ciudad que ha renunciado a gobernar con soluciones reales. Regular, sí. Prohibir por inacción, no. Ordenar, sí. Expropiar por norma, no. Y, sobre todo, la vivienda pública se construye con políticas y no con prohibiciones. Muchas gracias. Muy bien. Muy bien. Turno de resposta final, señora Teniente Alcalde. Bueno, creo que a visión está clara, non? Entre o Partido Popular, donde el mercado, amigo, el mercado, e o Bloque Nacionalista Galego, que quere que regulemos todo e que confisquemos todo, incluso que digamos que tamaño mínimo teñen que ter os pisos que se poden destinar a vivendas de uso turístico, que sexan maiores de 50 metros cadrados, non vai a ser que hai algunha familia que non poda ubicarse nesas residencias, pois está a centralidade, que é a que ten este goberno, que goberna para a inmensa maioría dos cidadáns de Vigo e que por eso lle dan o seu apoio. Eu, sinceramente, na intervención do Partido Popular, eu creo que algunha cousa tiña razón, pero equivocouse de anos. 17 anos. Os 17 anos de goberno do Partido Popular en Galicia, donde en Vigo non se fixo ningunha vivenda. Xa lle daban fai un momento os datos. Non lle de vergonza que Vigo, a cidade que ten 6.000 demandantes de vivenda, a Xunta de Galicia durante 17 anos lle dera as costas, porque ten vostede que lembrar que a competencia en materia de vivenda é unha competencia autonómica. E claro, hombre, moito éxito os programas que puso en marcha a Xunta de Galicia para mobilizar vivendas baleiras non tiveron. Lle recordo que movilizaron 6 vivendas en toda Galicia en 7 anos. A cifra, sin dúbida, é, vamos, impresionante. En todo caso, claro, como o Partido Popular decidiu que isto das vivendas de uso turístico eran carta blanca para calquera e que foran os concellos os que regularan, porque a Xunta de Galicia é cara amable, lle concede autorización a todo o mundo pode inscribirse no rexistro. Despois chegan os concellos e son os que teñen que conciliar esa situación co acceso á vivenda e a convivencia nas días cidades. Bueno, o de Bloque Nacionalista Galego é surrealista, porque ademais tampouco se coñece os datos. Sabe vostede onde se incrementou o número de vivendas turísticas no último ano? No Concello de Pontevedra. Aumentouse un 1%. Sabe vostede cantas temos nesta cidade? Disminuíse en 5%. Dende xaneiro do ano 2025 e xaneiro do ano 2026. Por certo, esa disminución seguro que ten que ver co que o Plan Xeral contempla un uso distinto para as vivendas de uso turístico. Porque non é un uso residencial. Por moito que o Partido Popular crea que non, que eu non sei que fala de expropiación, aquí non se expropia a ninguén, teñen un uso perfectamente posible, o uso residencial permanente, por exemplo, en aluguer. Por lo tanto, sin ningunha vía, nin ningunha confiscación, dende a centralidade e a normalidade, desexando que causen o menor número de conflitos posibles cos seus veciños, por lo tanto, que teñan acceso directo. Isto
De xeito claro, disminuye de forma fundamental a implantación de vivendas de uso turístico, porque as vivendas que poden ter ese acceso son reducidas, e seguindo atentos ao que ocurra no mercado para facer zonas máis limitantes. Moitas gracias, señor Teniente Alcalde. Rematado o debate, pasamos votacións. Hai un voto particular do Bloque Nacionalista Galego que votaremos en primeiro lugar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións cero. Queda rexeitado por 3 votos a favor, 24 en contra e 0 abstenciones. Procedemos á votación de aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora de vivenda de uso turístico e apartamentos. Votos a favor? Contra? Abstencións cero. Queda aprobado por 19 votos a favor, 8 en contra e 0 abstencións. Antes de pasar ao apartado de mocións, guardaremos un minuto de silencio en memoria das víctimas de violencias machistas. Moitas gracias, señoras e señores concelleiros. Pasamos ao punto 7º da orden do día, primeiro de mocións, moción do Grupo Municipal do BNG para conseguir avanzar en igualdade real e efectiva frente ao rearmamento do machismo. Ten a palabra a súa portavoz. Bo día de novo. Como dixemos na nosa intervención anterior, estamos vivindo un momento de reforzamento do machismo na sociedade, mentres a desigualdade entre mulleres e homes continúa. A igualdade hoxe é un espellismo e a violencia patriarcal avanza, poñendo en risco os dereitos conqueridos durante anos e anos de loita feminista. Hoxe están ameazados os nosos dereitos sexuais, reprodutivos e vitais, o tempo que aumenta dun xeito insoportable todas as formas de violencia machista que teñen a súa maior expresión nos feminicidios e na violencia vicaria que, por desgraza, vemos estes días. O que está detrás desta violencia é a desigualdade e é o patriarcado. E, mentres tanto, hai movementos sociais e mesmo partidos políticos que alentan ou consenten que se difundan mentiras acerca da situación real das mulleres. A realidade é que a vida das mulleres continúa marcada por unha enorme discriminación en todos os ámbitos. Hoxe queremos centrarnos no ámbito laboral, porque as mulleres son as protagonistas dos peores indicadores de temporalidade e precariedade, mentres que a fenda salarial continúa a ser insoportable. Segundo os datos do ano 2024, na Galiza, as mulleres cobraron de media un 17,7% menos que os homes. O mercado laboral reserva ás mulleres os contratos máis precarios e os sectores con peores salarios. E esta situación agrávase para as mulleres migrantes, para as máis mozas, para as maiores e para as que viven soas con crianzas ao cargo. Asistimos deste xeito a unha feminización da pobreza e é unha enorme crise nos servizos públicos que privatiza e individualiza os coidados con enormes consecuencias negativas para as mulleres. É por iso que traemos aquí esta moción que propón medidas dirixidas, por unha banda, a combater as mentiras e a manipulación da información pública. Por outra banda, a conseguir que as mulleres coñezan e defendan os seus dereitos, especialmente no sector laboral dos servizos sociais, que é
o máis feminizado e onde conflúen ademais a maior presenza de mulleres migrantes. E, por último, a visibilizar e apoiar de xeito firme o movemento feminista e as súas mobilizacións na nosa cidade. Nese sentido, o primeiro acordo que lles propoñemos é para manifestar o compromiso da Corporación Municipal co movemento feminista galego e apoiar as mobilizacións que van ter lugar na nosa cidade o 8 de marzo. O Concello de Vigo debe servirlle de altofalante o movemento feminista organizado e apoiar todas as manifestacións e reivindicacións que realicen a nosa cidade. En segundo lugar, reclamamos á Xunta a creación do Instituto Galego das Mulleres, un organismo público que promova políticas de igualdade de xeito transversal, que responda con datos á desinformación, que fomente e elabore normativas máis avanzadas na loita pola igualdade real e que asesore tanto a administracións públicas como a todo tipo de organizacións e institucións para avanzar na igualdade nos seus ámbitos. A continuación, instamos a Xunta a reforzar os centros de información á muller, especialmente naqueles lugares onde non os hai, e, en concreto, no caso de Vigo, a colaborar co Concello para ampliar a súa implantación territorial e os seus servizos con 2 novos centros, dotándoos do persoal suficiente para que a información e atención ás mulleres estea garantida ao longo de todo o ano con horarios amplos. Instamos tamén a Xunta e o Concello a colaborar con accións conxuntas coas organizacións sindicais e coas organizacións empresariais dirixidas a garantir a eliminación da discriminación nas empresas e a fomentar a participación das mulleres na negociación colectiva e incluir medidas de discriminación positiva nesas negociacións. Propoñemos 2 medidas dirixidas especificamente ao Concello de Vigo, o Goberno Municipal. A primeira, referida ao Observatorio Municipal de Xénero, unha ferramenta que naceu a beiro do 4º Plan de Igualdade, pero que caeu no esquecemento ao longo destes anos. Queremos que se convirta nunha ferramenta útil non só para recibir denuncias e queixas relacionadas coa discriminación das mulleres, senón tamén para analizar e visibilizar a situación das mulleres en Vigo e loitar así contra os bulos e a desinformación. A segunda medida que lle propoñemos ao Goberno Municipal é que poña en marcha actividades de formación e información especificamente dirixidas ás mulleres que traballan nos servizos de atención social para que coñezan os seus dereitos e poidan reclamalos nos seus postos de traballo, especialmente o dereito á súa seguridade cando prestan servizos ás persoas usuarias. En definitiva, o que traemos aquí son medidas concretas que a Xunta e o Concello poden poñer en marcha para combater a desinformación con datos visibles e accesibles, para manter unha vixilancia permanente tanto na Galiza como no Concello de Vigo sobre a situación real das mulleres, para garantir que as mulleres coñezan os seus dereitos e apoialas e acompañalas nas súas reclamacións, e para apoiar con firmeza o movemento feminista en todos os actos e reivindicacións que organicen para este 8 de marzo. Moitas grazas. Turno Grupo Popular. Grazas novamente, presidente. Hai que recoñecerlle algo ao BNG. Creatividade non lles falla. Rearmamento do machismo, ofensiva reaccionaria, retroceso histórico, discursos retrógrados, unha narrativa case apocalíptica. Pero onde está ese rearmamento? Porque falar de rearmamento implica desmontarse de dereitos, ofensiva institucional e regresión estrutural. En Galicia o que hai é exactamente o contrario. 935 millóns no 8º Plan Estratégico de Igualdade 2022-2027, máis de 1.100 millóns en políticas de conciliación e corresponsabilidade, 29 millóns destinados en 2026 este ano a súa promoción da igualdade, 84 centros de información á muller atendendo a máis de 17.000 mulleres cada ano, 4 CIE móviles e 5 centros de crise 24 horas, gratuidade universal das escolas infantís de 0 a 3 anos con 65 millóns anuais, máis de 100 casas niño, máis de 160 casas do maior. Hai 32 millóns no programa EMEGA para emprendemento feminino, 5 millóns en este ano 26 para impulsar a iniciativa empresarial das mulleres, a Lei 7/2023 para a igualdade efectiva. Iso é política pública sostida. E Galicia reduciu a fenda salarial máis de 4 puntos na última década. A ganancia media anual das mulleres medrou un 5,66% e o paro feminino baixou nun 4,65%. Señora Martínez, datos frente á dramatización. Falar de ofensiva estrutural cando os indicadores avanzan é cando menos unha lectura interesada. A igualdade construíse con constancia, non con alarmismo permanente. Ademais, nesta moción volven reclamar unha creación do Instituto Galego das Mulleres. Galicia xa conta cunha Secretaría de Igualdade con rango orgánico, algo que
sempre teñen a criticar, con competencias executivas reais, con planificación estratégica, con orzamento propio e con coordinación transversal. E aquí a pregunta é sinxela. Estamos falando de máis igualdade ou de máis burocracia? Igualdade non depende de formato administrativo, depende de orzamento, execución e resultados. Se realmente queremos falar de liberdade e coherencia, miren, imos falar claro. Hai poucos días debatease no Congreso a prohibición do burka e do niqab. Un debate incómodo, sí, pero tamén sobre liberdade. Para nós, calquera prenda imposta que limita a invisibilidade e liberdade dunha muller merece un debate serio. E aquí quero facerles unha pregunta directa ao BNG e ao Partido Socialista. Están dispostos a afirmar que o burka é sempre unha expresión libre e voluntaria da igualdade das mulleres? Que non existe presión cultural, social ou familiar en ningún caso? Se non poden afirmarlo con esa rotundidade, entón o debate é lexítimo. Non pode pecharse simplemente como fixeron vostedes no Congreso, porque a iniciativa resiste un partido que non forma parte do seu bloque. A igualdade non pode depender dun logotipo. Ou defendemos principios ou defendemos bloques. E sabemos tamén o que dirá o PSOE. Iránse a unha blindaxe, a un ataque fácil. Dirán que banalizamos, que exageramos, que buscamos confrontación, que apoiamos a ultradereita, pero aquí non estamos falando de etiquetas e non de principios. O Partido Popular leva décadas impulsando políticas reais de conciliación, protección ás vítimas e igualdade efectiva. Non se pode desautorizar un argumento simplemente porque coincida nun momento puntual cunha proposta doutro grupo. Iso non é feminismo, iso é tribalismo político. Nos avaliamos contidos, non siglas. Vostedes son feministas, depende de quen o propoña. Vamos, menuda coherencia. O non polo non, como sempre. Falan de rearmamento do machismo, mirando sempre cara a xunta. Pero cando as investigacións, os escándalos ou as polémicas afectan ao seu bloque político en Madrid, desaparecen as palabras grosas. Os escándalos de Ábalos e Coldo, a lei do sí o sí que vostedes apoiaron, o caso Dao desta semana. Exisa que leve gobernando 8 anos en España, con un Ministerio de Igualdade, con 3 ministras, 8 anos sen facer nada, con máis de 500 millóns de euros no seu orzamento, e non a nós, non aos que estamos na oposición, o que estamos a facer ben en Galicia. E ao mesmo tempo, léase vostede a si mesma, están vostedes apoiando ese goberno, entón vostedes terán certa responsabilidade de que as cousas vayan así e que esta última semana unha muller foi asesinada, unha por día. Teñen vostedes unha sobravara de medir, aí non hai ofensiva, non hai un rearmamento, aí están caladiños cos seus socios. E sabemos tamén que dirán os do PSOE. Somos progresistas, somos feministas, pero a igualdade non se proclama, demóstrase. E cando un goberno se autodefine como o máis feminista da historia, eleva rodeado de polémicas, investigacións, pois a superación moral cae pola propia forza. Mire, isto non é política de bloque, é política de principios. Se nós nin queremos dramatización, queremos resultados, investimentos, políticas sostidas e avaliadas, e non imos apoiar este uso ideolóxico e selectivo da igualdade. Grazas, presidenta. Gracias. Non pasa nada, pero respeten cada un o tempo que ten. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Moi bo día a todas e a todos outra vez. Escoitar a veces o Partido Popular falar de igualdade, a verdade é que é canto menos moitas veces ridículo. Sabe o que me gustaría a min saber? Sabe o que lle gustaría saber a todas as mulleres deste país? Se as mulleres do Partido Popular están dispostas a denunciar o acoso sexual da concelleira de Móstoles que sufriu a concelleira de Móstoles. Eso sí que lle gustaría saber a todas as mulleres deste país. Nos gustaría saber se vostedes están dispostas a poñerse do lado das mulleres acosadas deste país. Pero xa se ve que solamente lles interesan aquelas que poden utilizar políticamente para donar ao adversario. E o feminismo non se pode utilizar como unha arma política, que é o que fan vostedes cada 2 por 3. Tamén, agora, centrándome realmente na moción que presenta o BNG, vou principiar por anunciar con claridade que imos votar en contra desta moción presentada, como digo, polo BNG. E vou a explicar por qué. Miren, imos facelo en primeiro lugar porque esta non é unha moción pensada para avanzar en igualdade, senón unha moción pensada para desgastar ao Concello de Vigo, que é
con datos, con orzamentos e con feitos, o Concello que desenvolve as políticas públicas máis avanzadas en igualdade a nivel municipal en Galicia. E esa é unha realidade. E o que máis recursos económicos e humanos adica a esta materia. Vostedes veñen aquí a pedir o que non fan onde gobernan. E levan así anos. Falan de reforzar servizos, de ampliar estructuras, de crear organismos, pero nos concellos nos que teñen responsabilidades directas non vemos nin esa ambición nin ese compromiso orzamentario, o que é moi doado de exixir dende a oposición, o que non se practica dende os gobernos. En segundo lugar, non compartimos nin o seu modelo institucional. Nos defendemos con claridade que a igualdade debe ter rango máximo no goberno galego. Defendemos unha consellería de igualdade forte, con capacidade política e con capacidade orzamentaria propia. Non nos conformamos con menos, non aspiramos a sustituir responsabilidades políticas por estructuras administrativas que poidan diluir a centralidade da igualdade no conxunto da acción do goberno galego. E miren, cando falan vostedes do CIN de Vigo, convén dicir a verdade. Xa lles gustaría aos CINs de cidades como Santiago ou Pontevedra, onde lles recordamos que gobernan vostedes, goberna o Bloque Nacionalista Galego, estar dotados como está o CIN de Vigo, en persoal, en recursos e en actividades. Xa lles gustaría. Aquí hai atención estable, hai reforzos e hai compromiso orzamentario. E, curiosamente, ninguna palabra na súa moción sobre os CIN móviles da Xunta, que son un auténtico exemplo de precariedade e improvisación. Silencio absoluto. Deben de estar de acordo con ese modelo de CIN móvil da Xunta de Galicia. Esa é a súa coherencia. En terceiro lugar, non imos aceptar ningunha loción do Bloque Nacionalista Galego en materia de igualdade. Ningunha. Non cando vostedes se aliñan con postulados que cuestionan a centralidade política das mulleres como suxeitos do feminismo. Non cando abrazan teorías que dilúen a categoría política de muller e que na práctica acaban invisibilizando a metade da humanidade. Nos defendemos un feminismo claro, material, centrado nos dereitos das mulleres como suxeitos políticos e sociales. E, en cuarto lugar, esta moción falta ao respecto ao movemento feminista de Vigo, porque o movemento feminista desta cidade ten o seu propio espazo de interlocución institucional, o seu propio espazo. Ten un pleno específico no que expresa as súas reivindicacións con autonomía e con voz propia. Teñen liña directa con esta concelleira, calquera que sea a asociación feminista que se quera reunir conmigo. Nunca me neguei a reunirme con ningún colectivo feminista desta cidade. Vostedes saben que moitas veces se sinten incómodos cando ese movimento feminista fala claro. Incomódalles cando reclaman a abolición da prostitución. Incomódalles cando se cuestionan determinadas correntes ideolóxicas. E incomódalles cando se lembran que as mulleres somos a metade do mundo e que temos unha senda propia que non se pode confundir nin diluir con outras. O feminismo ten unha senda propia, como digo, de loita contra a violencia machista, contra a explotación sexual, contra a precariedade laboral, contra a feminización da pobreza, contra a desigualdade estructural. E esa senda non se defende con mocións de copia e pega que presentan cada 8 de marzo sen autocrítica, sen balance e sen recoñecer o traballo que xa se está a facer nesta cidade. Por todo isto, imos a votar en contra, porque esta moción non busca mellorar as políticas de igualdade do Concello de Vigo. Moitas grazas. Gracias, señora concelleira. Ten a palabra o grupo do BNG para pechar o debate. Moitas grazas de novo. É moi difícil en 3 minutos poder responder a tantas cousas como se dixeron neste pleno. Para comenzar, o Partido Popular, a verdade é que nesta mesma semana falar dunha narrativa de rearme do machismo coa cantidade de asasinatos que vimos nesta semana é de traca, porque probablemente o Partido Popular sexa máis dese feminismo de Vox, como dixo a súa representante en Extremadura, que coincide con Vox no feminismo, sin que ninguén, por certo, a desdicira desde o seu partido. Probablemente no Partido Popular son máis de recortar os orzamentos de apoio a mulleres víctimas de violencia machista, como fixeron o ano pasado e como continúan facendo isto. Probablemente son máis partidarios de separar o que é igualdade de loita contra a violencia machista, como fixeron coas súas direccións xerais. Estaría moi ben que en algún momento da súa intervención dixesen
por que non están de acordo coas propostas concretas que presentamos, porque para iso traemos unha moción, porque son propostas concretas e o Partido Popular prefire falar de temas que non afectan en nada a cidade de Vigo e que os traen importados porque o único que queren é falar por falar. En canto á intervención do Partido Socialista, que nos di que esta moción está pensada para desgastar o Concello de Vigo e a súa opinión. O certo é que boa parte das medidas que aquí se propoñen proceden dese cuarto plan que vostede tanto louvou na súa intervención anterior e que son propostas que foron deixando de facerse nos últimos anos. Por certo, un cuarto plan que impulsou unha concelleira de Igualdade do BNG. Din que non comparten ese modelo institucional, que preferirían unha Consellería de Igualdade. Estamos totalmente de acordo, pero que o Instituto da Muller que nos estamos defendendo ten que ser unha organización independente precisamente para evitar os vaivén políticos e para evitar que pase o que pasou co Partido Popular, que se cargou directamente a estructura da defensa das mulleres no seu goberno. Por outro lado, cando falamos do CIN, é moi interesante que comparen co de Pontevedra, que ten o mesmo persoal que ten o de Vigo para unha cidade de 80.000 habitantes, mentres nesta cidade de 300.000 habitantes temos a mesma dotación. Si hai problemas de persoal, poderán dicir que non, pero todos os veráns pecha moitas horas o CIN porque non ten mulleres que o atendan. E si falamos na moción, se a lesen, na moción fala dos CIN móviles da Xunta, falamos diso na moción. E sobre o que non nos entón, leccións de feminismo, miren, supoño que se refiren ao apoio do BNG á chamada lei trans, que tamén apoiou o Partido Socialista no Congreso dos Diputados, ou esquecen acaso ese apoio do Partido Socialista. En calquera caso, miren, o que nos interesa a nos é apoiar, por suposto, a todas as organizacións feministas, tamén asquelas das que vostede fuse nas manifestacións para non escoitar os seus discursos. Moitas grazas. Pregolles que cando este no uso da palabra calqueira membro da corporación non se interrumpan. Cada persoa ten o seu espacio e, polo tanto, temos que respetalo. E se hai que facer algunha aclaración, pois se pode facer noutra intervención. Eu prego que respetemos a todo o mundo. Ben, pois, esta moción do BNG non ten emendas e as sometemos a votación nos seus termos. Votos a favor, votos en contra. Queda rexeitada por 3 votos a favor e 23 en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista trasladando ao presidente do Goberno de España o seu recoñecemento por atender a petición do alcalde a dotar a cidade de alta tensión eléctrica. Ten a palabra o Grupo Socialista. Un segundo. Agora. Muchas gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Creo que todos coincidiremos en que cuando una reivindicación política muy importante, en este caso para la ciudad de Vigo y su industria, cuando esta reivindicación se consigue, debemos mostrar nuestro reconocimiento. El Gobierno de Pedro Sánchez cumple siempre con esta ciudad. Lo hemos dicho muchas veces y no cabe duda que es el presidente de Gobierno que más ha hecho por esta ciudad, lo que incomoda, seguro que también hoy, mucho a BNG y a PP, pero esta es la realidad. La llegada de la muy alta tensión a Vigo era fundamental, imprescindible, para ser más exactos, para el conjunto de la industria. Pero, desde luego, y esta es una realidad, para Stellantis en la memoria, Citroën en la memoria de viguesas y vigueses. El alcalde conoció esta petición expresa ya por el año 2013. Gobernaba M. Rajoy. El alcalde le trasladó a M. Rajoy esta petición y este no hizo absolutamente nada. Otro ejemplo más del maltrato del PP a esta ciudad desde que Abel Caballero es alcalde de Vigo. El triunvirato Rajoy, Feijóo, Rueda merecen ser el próximo meco. La llegada del Gobierno de Pedro Sánchez, con la llegada, el alcalde trasladó la misma petición. Y aquí viene una parte sustancial del relato de cómo se consiguen las cosas en esta ciudad
por el alcalde. Porque quiero leer literalmente lo que el alcalde de Vigo decía en el año 2022, cuando se daba desde el Gobierno de España el argumento de que Stellantis no tenía el mínimo consumo eléctrico, el alcalde dijo que no compartía ese criterio, que creo que no es conveniente y hay que usar otros. Literal, manifestó, seguiré presionando, lo hice con Rajoy y lo hago con el Gobierno actual. Eso es lo que nos diferencia del Partido Popular, que solo presiona cuando gobierna el PSOE. Y en ese mismo momento, abril del 2022, presentamos una moción a este Pleno solicitando expresamente que se modificase el decreto para que Vigo tuviera la muy alta tensión. También es cierto que en ese momento reprobábamos, y así fue aprobada, reprobábamos a la Xunta de Galicia por no tener iniciativa política para conseguir esta muy alta tensión. Por lo tanto, estamos hablando de que es la mejor demostración de que el alcalde de Vigo defiende a esta ciudad por encima de todo, como lleva haciendo 19 años. Bien, la llegada de la muy alta tensión a la ciudad forma parte ya de las resoluciones oficiales del Gobierno de España. 72 millones de euros, abonados íntegramente por el Gobierno de España, cumpliendo con esta ciudad y cumpliendo ante las peticiones del alcalde. Este Gobierno municipal ha defendido desde el minuto 1 los intereses legítimos de Stellantis, Citroën, por su aportación a la industria y al empleo, especialmente en Vigo y en su comarca. Defensa en los PERTE, defensa en la asignación de fondos europeos y en todas sus justas demandas, y ante todos los presidentes de Gobierno de España y de la Xunta. Por lo tanto, estamos ante otro momento histórico en esta ciudad. Afirma el alcalde, el mejor conocedor de esta ciudad, que esta decisión garantiza a Stellantis trabajo para 35 años. Por lo tanto, ¿cómo no reconocer la importancia de esta decisión? Es la propia empresa la que ha reconocido la trascendencia de este acuerdo. Porque sí, la historia de esta ciudad se escribe desde la llegada de Abel Caballero. Evidentemente que se escribe desde ese momento. Porque estoy seguro que de haber tenido esta ciudad alcalde o alcaldesa del BNG o del Partido Popular, el silencio hubiera sido manifiesto ante estas decisiones. Silencio y sumisión como ya hicieron con el trazado del AVE o con las cajas de ahorros. Por lo tanto, se demuestra que la máxima del alcalde, cumplida día a día, es que Vigo está por encima de todo, gobierne quien gobierne. Muchas gracias. Ten agora a palabra o grupo de BNG. No de xira de despedida da autolaudatio, da permanente laudatio ao amado líder por parte do portavoz de goberno, temos que dicir con toda clareza, e vou tentar expresalo coa maior das serenidades, que esta moción que trae o Grupo Municipal Socialista é unha nova falla de respeito a este pleno. Vostedes que non teñen o máis mínimo respeto democrático por esta corporación, porque efectivamente creen que vostedes representan a totalidade das viguesas e dos vigueses, a pesar de non representar a esa totalidade. Vostedes que confunden a cidade consigo mesmos, vostedes que se atreven a dicir pouco menos que Vigo non existía antes da flamante chegada de Abel Caballero grazas a un goberno de coligazón no ano 2007, pois agora engaden aos seus ridículos autoaplausos cos que se louvan a si mesmos despois das súas intervencións, exercicio triste, donde os haxa para alén de non regulamentario. Agora traen unha moción que sinceramente non pasa dun triste, cutre exercicio de lambebotas do seu goberno en Madrid, non? Mire, se o ex-susanista convencido Abel Caballero quere granxearse un maior apoio, unha maior complicidade, unha maior intimidade co presidente Pedro Sánchez, pois como xa lle dixen nalgún debate plenario previo, que lle envíe unha caixa de bombóns, un ramo de flores ou un telegrama, iso sí é a cargo do seu diñeiro e non do de todas e de todos.
Miren, este exercicio, dende logo, non sei que pensa que lles achega, non? O que fai é retratalos, é unha radiografía da súa impotencia, é a radiografía dos seus estertores, non? É a expresión dun goberno municipal que agora se convirte a desesperada nunha especie de brigada de comunicación para salvar al soldado Pedro Sánchez. Fan vostedes neste pleno o mesmo que o Grupo Municipal do Partido Popular coa Xunta de Galiza, non? Utilizan calquer marco institucional para defender os seus, para defender o indefendível ou para louvar o que é de xustiza. De verdade, señor Fon, vosté cree que se o goberno de M. Rajoy incorporase a liña de alta tensión eléctrica en Vigo, o seu grupo iba a traer a este pleno unha moción para agradecerlle ao presidente M. Rajoy esa graciosa concesión? Pero a quen lle toman o pelo? Pero en que pleno viven? Pero en que cidade están? É dicir, levan tanto tempo na carcoma do absolutismo que xa non entenden de que vai o debate democrático. E por iso poden permitirse o luxo de gastar unha das súas mocións de corta e pega, esas sí que son de corta e pega, para vir aquí a louvar ao seu xefe en Madrid. Miren, o BNG vamos a aproveitar esta moción para algo que nos parece máis importante, que é para falar dunha cuestión que está no fondo do enmarcado desta moción, que é a situación industrial e productiva dunha cidade que acumula un importante devalar. Os indicadores obxectivos dun informe tan pouco sospeitoso de antivigués como o informe Ardán, que patrocina o seu Delfín no Delfín, David Regades. Demostran como Vigo e a súa área retroceden na chega de valor engadido bruto. Demostra como as actividades industriais desta cidade están en retroceso por causa, fundamentalmente, da nefasta política productiva do Partido Popular dende a Xunta de Galiza, tamén pola falla dun apoio real e específico por parte do Goberno do Estado, por causa tamén dunhas políticas do ámbito comunitario a nivel europeo que en nada nos favorecen. E así temos un sector da automoción no que na área de Vigo non se instalou ningunha grande empresa nos últimos 9 anos. Por iso temos unha situación, e lle vou refrescar os datos o señor Aneiros, que a veces non escoita ben, por iso fai parte do goberno do que fai. Os últimos datos da enquisa de poboación activa o que reflicten é que en Vigo hai 7.000 ocupados e ocupadas menos dos que había na altura do ano 2009. 7.000 menos. 6.000 deses postos de traballo destruídos, curiosamente, nas actividades industriais. E por iso temos un sector de automoción que está enfrentando retos moi profundos nunha situación enormemente dificultosa, ou temos un sector estratégico irrenunciable como a construción e reparación naval nun punto bastante complexo tamén. Por iso, nós o que queremos é sustituir o seu telegrama de amor a Pedro Sánchez por unha moción que inste o goberno español e máis a Xunta de Galiza a cooperar no exercicio das súas competencias para poñer en marcha un plan de reactivación productiva e industrial para Vigo e a súa área, dotado con como mínimo 30 millóns de euros e con medidas concretas para o fortalecemento de actividades estratégicas como naval, como automoción, así como para o desenvolvemento das potencialidades enormes que Vigo ten no ámbito de innovación, a tecnoloxía e as comunicacións. Ese é o acordo útil para a cidade, o outro é apenas un exercicio patético. Grazas. Buenos días de nuevo. Pues aquí estamos ante un nuevo intento del PSOE de Abel Caballero de reescribir la historia como con otras tantas cosas. Pero la historia es solo una y la gente la recuerda. Y si no la recuerda, se puede siempre recurrir a la hemeroteca. Y como veo que el señor Font, portavoz socialista, está olvidadizo, quiero refrescarle la memoria. Y voy a recurrir para ello a documentos oficiales, como este. El Plan de Desarrollo de la Red de Transporte de Energía Eléctrica 2015-2020. En este documento del Ministerio de Industria aparece ya el proyecto Nuevo Vigo. Les enseño solo una página. Vigo aparece mencionado en varias ocasiones, pero como solo tengo 5 minutos, creo que con esta muestra es suficiente. ¿Escucharon bien? Planificación eléctrica del año 2015. ¿Y quién gobernaba por entonces en Madrid? Señor Font, no se corte, lo puede decir. Bueno, como no lo va a querer reconocer, se lo digo yo. El Partido Popular. El Partido Popular incluyó la muy alta tensión para Stellantis en la planificación estratégica 2015-2020. Es decir, que el camino estaba marcado. Pero en 2018 llegó Pedro Sánchez a la Moncloa y ¿qué pasó? Pues pasó que retiró el proyecto Nuevo Vigo. La muy alta tensión para Stellantis desapareció de la planificación del Gobierno de España. No miento, aquí están los titulares. Stellantis Vigo critica
que el gobierno de Pedro Sánchez no la incluya en la red de alta tensión. No se lo inventa el PP, lo criticaba la propia Stellantis. Y la noticia no habla del gobierno de Mariano Rajoy, menciona expresamente el gobierno de Pedro Sánchez. Pero no solo la planta de Balaídos criticaba a Pedro Sánchez, porque la presión también partió de la política. Aquí tienen solo un ejemplo, una nota de prensa del Partido Popular exigiendo la instalación urgente de la alta tensión en Stellantis Vigo, para lo cual se presentó una moción en el Senado, también entre otras iniciativas. Pero también apretó la patronal. Aquí les enseño otra noticia. Empresarios de Vigo presionan al Gobierno para meter a Stellantis en la red de muy alta tensión. Y, por supuesto, también la Xunta de Galicia tuvo que exigir al Gobierno central un cambio que se ha postergado hasta el año 2026. Es decir, la noticia que celebramos hoy llega con 6 años de retraso por culpa del Gobierno socialista. 6 años en los que se ha lastrado el avance de la fábrica más importante de la ciudad, que a su vez tira de todo un motor económico para Vigo como es el sector de la automoción. Y no conformes con ser culpables de esta demora, pretenden autofelicitarse. Pero si se dan cuenta, no solo se afanan por colgarse esa medalla, sino que también están desmereciendo el trabajo de Stellantis, el trabajo de la patronal, de las instituciones y de la política. Y eso es lo que queremos evitar desde el Partido Popular de Vigo con la enmienda que hemos presentado para reconocer la labor de todos. Les abrimos la puerta al consenso para mostrar entre todos nuestra satisfacción por Stellantis. Pueden aceptarlo o pueden, una vez más, quedarse solos. Es una verdadera lástima que quede demostrado en un caso como este que la ciudad consigue cosas cuando remamos en la misma dirección y que, en cambio, Abel Caballero solo busca propaganda, autobombo y alimentar su egocentrismo. Este ombliguismo con el que nos deleitó este entroido, auto-homenajeándose con un meco pagado con los impuestos de todos. La verdad es que a esta moción solo le falta acompañarle de la figura del meco. Algún día lo plantarán en este salón de plenos para sorpresa de nadie. Pero hoy Caballero no solo busca nutrir su narcisismo, sino que también ha optado por satisfacer a otro ególatra que le está a la par, a Pedro Sánchez. Hasta esa obsesión comparten. Y hay algo más que vanidad en la moción que presenta hoy el PSOE. Hay una sustancial dosis de servilismo. Cualquier cosa por rendir pleitesía a Pedro Sánchez. ¿Hasta dónde se va a arrastrar Abel Caballero para que le mantengan como presidente del club de fans de Pedro Sánchez? En resumen, celebramos un avance para nuestra ciudad, para nuestro tejido industrial y especialmente para el futuro de miles de familias que dependen de la automoción. Pero también reclamamos honestidad y reivindicamos el mérito compartido de todos los agentes políticos, empresariales e institucionales. Aquí es donde siempre encontrarán a este Partido Popular de Vigo, defendiendo la verdad, estableciendo alianzas y trabajando por el futuro de nuestra ciudad. Antes de daros 3 minutos para pechar o debate por parte do voceiro, a min gustaríame que intentáramos neste pleno, fago como presidenta, que neste momento, sustituindo ao alcalde, podo facelo, de que intentáramos non usar palabras grosas que están levando a política, que están levando a relación entre adversarios, a situacións que nada teñen que ver coa democracia, ni nada teñen que ver con como debe ser a relación entre grupos, non? E neste caso non me vou a referir á voceira do Partido Popular, non coincido para nada coa súa intervención, a parte de ególatra, claro, ególatra. O alcalde de Vigo, ególatra. E Pedro Sánchez, ególatra. Feijóo non é ególatra, non. Refírome, neste caso, ao Bloque Nacionalista Galego. Delfín, autoritario, antidemócrata, que lambe botas. Son realmente cuestións que eu quero que quede recollido en acta, que como presidenta neste momento deste pleno rexeito. Paréceme moi triste que a cidadanía, particularmente as nenos, as nenas e os nenos, as mozas e os mozos,
un de cada 4 ven a ultradereita, vexan este tipo de discursos. Creo que temos que facer un esforzo. E por eso tamén me dirixo aos 3 grupos para que intentemos, é moi fácil poder presentar alternativas, discrepar, verdad? Sin tener que descalificar a ninguén nin faltarlle o respeto a algo que é tan habitual neste pleno e que eu sinto tanto e que sufro tanto no Senado porque convirte os espacios políticos en espacios tóxicos. Creo que o temos que evitar. Se pode ser moi duro, se pode ser moi contundente, sin tener que usar este tipo de afirmacións en cada pleno. Estamos convertindo a política nun basureiro. E iso fai que perdamos credibilidade todas e todos. Eu sintamo na obriga de facer esta reflexión. E agora sí, ten vostede 3 minutos para... Bueno, muchas gracias, presidenta. Cuando los demás hablamos de política y cuando los demás hablamos de las cuestiones que se consiguen para Vigo, pues efectivamente solo le queda a PP y a BNG la descalificación y el insulto. Pero bueno, llevamos casi 3 años en ello, lo inauguró el voceiro do BNG, con lo cual estamos habituados. Claro, yo ya sabía que esta moción les iba a molestar mucho, tanto a BNG como a PP. Porque ni ustedes, PP, ni ustedes, BNG, querían la muy alta tensión para Vigo. No la querían. Trabajaron intensamente para que no llegase. Y la molestia, lo que les molesta, es que la ha conseguido el alcalde de Vigo. Efectivamente, porque es la decisión política más importante para el futuro de esta ciudad, voceiro do BNG. Y para el Partido Popular, pues muchos papelitos de Rajoy, que además el relato que ha hecho usted es absolutamente mentira, porque el gobierno de Rajoy dijo que no se cumplía con las condiciones para la muy alta tensión. Por lo tanto, olvidó usted, señora Sánchez, todo el relato de las reivindicaciones del alcalde. Olvidó usted que este pleno se posicionó porque se modificase ese Real Decreto en el que no se incluía a Vigo. Por lo tanto, claro que esto es una consecución del alcalde. Claro que no se trata de alabanzas, se trata de un trabajo muy concreto. Y efectivamente la realidad es la de los 3 periódicos de esta ciudad. Stellantis Vigo aplaude la alta tensión para garantizar su competitividad. Stellantis celebra que el futuro de la planta esté asegurado. Stellantis asegura su futuro industrial con la alta conexión industrial de Vigo. Evidentemente, el BNG, que no ha tenido una palabra a favor de Citroën Stellantis en este pleno y que no ha apoyado, esconderse en el blanqueamiento del Partido Popular, no me extraña la intervención que usted hace. Pues efectivamente, estamos aquí porque lo consiguió el alcalde, porque contra todos los presidentes de gobierno, sea el que sea, del Partido Popular o del Partido Socialista, se manifiesta. Y evidentemente decíamos en la moción en abril del año 2022 que había que trabajar discretamente pero firmes. Y sí, Partido Popular, es un día para la celebración, es un día para celebrar, pero lo celebramos los que hemos trabajado por conseguirlos, porque ustedes lo que tendrían que hacer era callar ante esta decisión y pedir perdón por la política permanente que están manteniendo en contra de la ciudad de Vigo. Muchas gracias. Entendo que non apoian as mocións. Por lo tanto, sometemos a moción nos seus propios termos. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado por 17 votos a favor e 8 en contra. Pasamos ao 9º punto da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a modificar os cocientes actuais de enfermeiras e enfermeiros nos centros de atención á dependencia de Vigo. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bos días, presidenta, bos días a todos e a todas. Quero iniciar a miña intervención pondo en valor
a extraordinaria labor que desenvolven as enfermeiras e os enfermeiros nas residencias públicas de maiores e persoas dependentes da nosa cidade. Son profesionales esenciales no sostén do sistema público de coidados que representan un piar fundamental na vigilancia integral, na dignidade e no benestar das persoas máis vulnerables. A súa tarefa vai moito máis alá da atención sanitaria estricta. Desempeñan, por suposto, funcións asistenciales, preventivas e de seguimento clínico, responsabilízanse do control e administración de tratamentos, da prevención de complicacións e da detención temperá de situacións de risco. Realizan valoracións continuas, coordinan co resto do equipo multidisciplinar e sociosanitario e aseguran unha atención personalizada, humanizada e centrada na persoa. Por tanto, o seu traballo non se limita a un ámbito técnico. Son, en moitos casos, o primeiro apoio emocional e o referente sanitario máis próximo para as persoas residentes e para as súas familias, ofrecendo un acompañamento humano imprescindible nos momentos de maior fragilidade. A súa intervención resulta clave para preservar a autonomía, a dignidade e a calidade de vida das persoas dependentes, especialmente nos casos de maior complexidade. E desde o Goberno de Vigo queremos destacar o seu compromiso, especialmente en contextos de especial complexidade sanitaria, onde demostraron e demostran profesionalidade, vocación de servicio público e unha enorme capacidade de entrega. E defender o público e tamén defender o traballo destas profesionales, que fan posible que as nosas residencias sexan espacios seguros de cuidado, de respeto e humanidade. Pero, con todo, a situación que viven estos e estas profesionales non é a que lle corresponde ca súa labor que realizan ni cas necesidades que teñen as nosas residencias. E máis, a falta de enfermeiras está a poñer en risco as residentes nos centros de dependentes de Vigo e supón unha sobrecarga de traballo extremo. Poderíamos decir que a atención a persoas maiores e dependentes en residencias públicas de Vigo afronta unha situación límite por falta de enfermeiras que, como decíamos, non solamente pon en risco as residentes porque compromete a seguridade dos residentes, sino tamén a profesionales e deteriora a calidade dos cuidados. O aumento tamén do grado de dependencia dos usuarios con necesidades clínicas cada vez máis complexas e cuidados continuos non foi acompañado dun incremento de personal. Esta escaseza de enfermeiras nas residencias de Vigo está a provocar esgotamento extremo, dificultade para cubrir quendas e rexeitamento crecente de profesionales a traballar nestes centros. E se isto sucede, non é difícil intuir que pode convertirse nunha carioca que se morda a cola e, como consecuencia, un problema moi grave a medio e a longo prazo. Esta presión asistencial tradúcese, ademais, nun aumento de conflitos e agresións ao personal de enfermería, con episodios verbais e físicos por parte de algúns residentes e familiares. E, aínda que a violencia física, verbal, psicolóxica ou digital exercida por pacientes, familiares ou acompañantes contra os e as profesionales no ámbito sociosanitario é un tema que nos preocupa moito, hoxe preferimos centrarnos únicamente no aspecto de escaseza de recursos humanos. Por iso, demandamos da Xunta de Galicia o incremento destas profesionales nos centros de dependencia de Vigo. E o facemos convencidos de que investir nas enfermeiras das residencias públicas é investir na calidade de vida das nosas persoas maiores e dependentes. É, ademais, o modelo de sociedade e de cidade solitaria e comprometida que queremos para Vigo. Queremos un reforzo inmediato de enfermeiras e enfermeiros por parte da Xunta antes de que esta situación derive en consecuencias irreversibles. Non vale continuar con cocientes que tiñamos fai moitos anos, que a realidade que temos hoxe é moi diferente. Polo tanto, exiximos á Xunta que se adapte á nova realidade de Vigo. Nada máis e moitas gracias. Ten agora a palabra o Grupo do BNG.
Si permítame, Presidente, antes de máis, e enfiando co seu convite a facer uso das intervencións por se que houbera algunha aclaración, a miña solicitude de que o magnífico libro de estilo discursivo que vostede expuxo na súa intervención dende a Presidencia lle faga chegar ao ausente alcalde presidente deste pleno para que o teña en conta nos seus vídeos enlatados porque roldas de prensa non se atreve a convocar ou de paso lle faga chegar ou lle entregue si quere por escrito ao seu ministro de Transportes coñecido polo fair play e a súa contención verbal, ese mesmo ministro que vostede jalea sin ningún tipo de disimulo nas sesións de control no Senado. Bueno, dito isto, causa rubor, verdade, que vostedes se presenten ou intenten presentarse como víctimas dos excesos dunha oposición que é sepultada polo seu rodete absolutista no fondo e nas formas. Entrando no debate desta moción e agradecendo que se me permitise facer este inciso, dende o BNG temos que expresar que coincidimos no fondo e no sentido da moción que se trae na medida en que aborda un problema grave, un problema estrutural que atinxe a médula do sistema de cuidados no noso país, un sistema abertamente insuficiente, un sistema deficiente, un sistema infelizmente no seu grosso privatizado. E ten a ver coa insuficiencia de persoal que produce, dende logo, unha evidente sobrecarga nas propias profesionais, e digo as profesionais porque na súa inmensa maioría son mulleres traballadoras, e incide, e acaba por incidir tamén negativamente na capacidade asistencial e, por tanto, na calidade da atención que reciben as propias persoas dependentes, persoas beneficiarias, persoas usuarias destes centros e destes servizos. É claro que no caso da categoría do persoal de enfermería, pola importancia do papel que desempeña no funcionamento diario e na atención ás persoas dependentes, esa realidade ainda se fai, se cadra, pois máis grave, máis importante ou máis singular. No entanto, sí que creemos que cumpría unha visión máis ampla a respecto do problema. É un síntoma moi importante, preocupante, grave e, dende logo, a demanda de solucións que se formula nesta moción conta co acordo do BNG, mas creemos que era pertinente ou é pertinente aproveitar este debate para elevar esa perspectiva e para atinxir tamén o problema no seu conxunto. E hai, en primeiro lugar, unha evidencia, e é que sin persoal público suficiente non poden existir servizos públicos de calidade. E iso vai en contra das políticas de recorte, das políticas de amortización, das políticas de non sustitución que se aplican nomeadamente por parte da Xunta de Galiza do Partido Popular na práctica totalidade dos servizos públicos deste país, que son obxecto dunha brutal ofensiva por parte dunha forza política que entende que os dereitos, o dereito a unha atención debida, os coidados para as persoas dependentes ou maiores, ou o dereito ao ensino público, ou o dereito a unha sanidade pública, en realidade son apenas segmentos de negocio nesa espiral que moi ben explicitou a nova portavoz municipal do Partido Popular cando fixo esa defensa enfática dos rendementos económicos do dereito de propiedade. Queda claro a que obedece ou cales son os intereses aos que obedecen as políticas duns e os que deben obedecer as políticas doutros. Nese sentido, nos lle formulamos unha emenda á súa moción constructiva, unha emenda de engádego, que entendemos non simplemente completa a súa propia moción, no sentido de incorporar unha demanda e instarmos a Xunta de Galiza a que incremente a oferta de prazas públicas por ser o primeiro elemento. Temos unha atención deficiente e saturada tamén pola insuficiencia de prazas públicas en centros de atención e residencias para persoas dependentes na nosa cidade, así como a reforzar a súa dotación de persoal en todas as súas categorías para a configuración de equipas multidisciplinares. Non se trata só de reforzar o número de traballadoras da enfermería, que é imprescindível e que é urxente, sino que entendemos que temos que ir máis alá e demandar que, efectivamente, esa abordaxe multidisciplinar exixe da presenza de máis profesionais de diferentes ámbitos e categorías que permitan a mellor das atencións ás persoas que máis o necesitan. Esa debe ser a primeira pedra para edificármonos de verdade un sistema público de cuidados que está á altura das necesidades da nosa cidade e do conxunto do noso país. E iso vai, efectivamente, na liña contraria das políticas aplicadas polo Partido Popular e que, dende logo, dende o BNG, non nos vamos cansar de denunciar e de rexeitar. O mesmo Partido Popular que leva moitos anos a prometer residencias e centros de día que nunca abren, o mesmo Partido Popular que olla para outro lado cando as propias profesionais das residencias asistidas desta cidade advirten do caos que se está a producir, das situacións de risco que se están a producir e que, dende logo, merece unha resposta moito máis contundente por parte deste pleno. Máis nada.
Ten a palabra o Grupo Popular. Sí, gracias, buenos días. Amargada, ignorantes y mamporreros. Esto viene también de ahí enfrente, de su grupo, y también de su boca, señora Silva, así que tome también ejemplo usted misma de lo que proponga. Bueno, en esta moción, señora Espinosa, hablan ustedes de incrementar las ratios de enfermería en las residencias, de dignidad, de atención integral y de mejora de servicios de dependencia. Por supuesto, compartimos este objetivo. Claro que sí, cómo no. Pero conviene recordar también algo muy sencillo. Cuando ustedes, el PSOE, gobernaban en la Xunta, en el bipartito, pudieron cambiar estas ratios. Y no lo hicieron. Tuvieron 4 años completos, con competencias, con capacidad normativa, con el DOGA, con presupuestos, y no lo hicieron. Ni una sola modificación, ni una sola reforma. Y ahora, años después, critican al PP por no hacerlo. Esto, señor Espinosa, no es coherencia. Esto es oportunismo político. ¿Cómo le gustan a ustedes el ruido contra la Xunta, las huelgas, las manifestaciones, las fotos y el megáfono? Esto les encanta. Eso sí, solo, únicamente, cuando es contra la Xunta y contra el PP. Por ejemplo, en la huelga de radiólogos. Ahí se fue el señor Caballero. Mire usted cómo aplaude, con qué ímpetu. Parece uno más entre ellos. O también en la última manifestación en Santiago. Allí se fueron todos ustedes. Están el señor Caballero, la señora Silva, el señor Regades y también usted, señora Espinosa. Mire usted aquí, qué bien lo pasan, cómo se ríen. Parece que van al lugar en medio de una manifestación. Pancartas, fotos, banderolas, megáfonos, el kit completo de manifestante. Qué maravilla, qué bien lo pasan. Eso sí, cuando las protestas son contra el gobierno de Sánchez, cambia el cuento. Ahí no van ustedes. En esta última foto, contra el Estatuto Marco de la señora ministra de Sanidad, aquí no están. Les he buscado, hay mucha gente, y yo no les he visto. No están ustedes. ¿Han ido? ¿Por qué no han ido? Porque es contra Sánchez. ¿No se atreven? ¿O no les dejan? ¿O es que su único interés en la sanidad pública es para hacer política rastrera? Su servilismo, el señor Sánchez, no tiene límites. Y además hay que decirlo en esta moción. El PP ya actuó en las ratios. Las cambió en el año 24. Hasta ese momento únicamente se pedían enfermeras en centros con 40 o más dependientes. Y desde ese momento ahora se piden en todas y cada una de los centros de mayores. En todas, sin ningún tipo de excepción. Por tanto, piden ustedes algo que ya se ha hecho por el asunto de Galicia. Hay también otro elemento que no podemos ignorar. Su doble vara de medir, su doble moral. Se les ve a ustedes muy preocupados por las ratios en los centros de la Xunta. En cambio, no así en los suyos. Ahí, en cambio, no les importa ningún tipo de ratios. ¿Por qué no quieren ustedes reforzar la plantilla de trabajadoras sociales en este concello? ¿Por qué no? Está en cuadro. Lo saben ustedes. Citas que tardan semanas en darse. Informes que tardan meses en hacerse. Aquí, en cambio, no hablan de dignidad. No les importa eso. ¿O por qué no aumentar los efectivos de la policía local? Hay mucha plaza vacante, lo saben ustedes. ¿Aquí no les preocupa la sobrecarga laboral? Y aún le quieren endosar la culpa del accidente mortal del Saltamontes en Matamá. No tienen ustedes ningún tipo de vergüenza. O también, ¿por qué no incrementar los bomberos? Su número. En lugar de eso, ¿qué es lo que hicieron? Eliminaron, suprimieron la ratio mínima que había obligatoria. Así, al no haber ratio, no hay ningún tipo de incumplimiento. No se incumple nada. Muerto el perro, se acabó la rabia. Miren qué fácil, da gusto con ustedes. Y después pasa lo que pasa. Que hay accidentes, que hay fallecidos, y ustedes se lavan las manos de nuevo. Y culpan a los funcionarios, como dije antes. Aquí, por tanto, no parece preocuparles ningún tipo de ratio. Ninguna. En Vigo las ratios le preocupan mucho siempre que dependan del alcalde. Cuando hay reivindicaciones contra la Xunta, el señor Caballero corre a hacerse la foto. Pero cuando las protestas, las quejas, son contra Sánchez, el silencio es total. El servilismo es total. Ahora mismo he convocado una huelga de médicos contra el gobierno, que están cancelando citas y pruebas, miles sin atender, que está suspendiendo operaciones, cientos sin hacerse. ¿Dónde está el alcalde? Díganme. ¿No se le ve? ¿No se le escucha? ¿Aquí no va a sacarse la foto? ¿No va a decir nada? Cero, dice. Mire usted, si de verdad queremos mejorar la dependencia, hablemos de financiación, hablemos de dinero, hablemos de recursos. La ley establece, como ya saben, que la dependencia debe financiarse al 50% entre el gobierno y autonomías. El 50%, ni más ni menos, justamente la mitad. Y desde que gobierna Pedro Sánchez nunca se ha cumplido ese porcentaje. En el 23 fue del 40%. En el 24 ese porcentaje bajó a menos del 35%, no llegó. Y en el 25 peor todavía. Y este año, el 26, aún sin presupuestos, la perspectiva es todavía mucho peor. Y cada año Galicia, como saben, deja de recibir 200 millones de euros. 200 millones de euros cada año, con una deuda acumulada que ya va a llegar pronto, a los 3.000 millones de euros. 3.000 millones, casi nada.
Este dinero se podría destinar a reforzar las plantillas, a mejorar las ratios, a dignificar la atención. Pero contra Pedro Sánchez ustedes nunca se atreven a pedirle nada. Finalizó su Nunca. tiempo, gracias. Gracias. Lista para pechar o debate. Gracias, presidenta. Bueno, vou empezar un pouco dirixíndome ao señor Pérez, que efectivamente presenta unha emenda que creo que pode ser obxecto de outra iniciativa. Nós quixemos centrar o tema no que é a situación máis grave, que a situación que teñen as enfermeiras e os enfermeiros, ya que está provocando moitísimos problemas, como decía, incluso agresións continuas ao longo de todos os días. Pero, bueno, a ver, señor González, me parece impresentable o que dixo vostede aquí. Non foi capaz de responder absolutamente a nada. Eu creo que o mellor que podemos decir é salir daqui e decirlle a xente que o Partido Popular non lle importan os dependentes desa cidade. Lle dá igual na situación en que estén os dependentes desta cidade. Pero, mire, moito lle debe esquecer o goberno bipartito, porque son incapaces moitas veces aquí e, dende logo, no Parlamento de Galicia facer unha intervención que non falen do bipartito. Pero cando un ven aquí, por favor, cando un ven aquí, ten que saber de que estamos falando. A mí me gustaría que mirara o incremento, por exemplo, da esperanza de vida dende o ano 2008 hasta hoxe. E iso influye nas condicións que teñen estes dependentes. Polo tanto, os cocientes que había naquela época podían ser perfectos. E os que temos hoxe non valen. Eu vou dar, non me gusta dar cifras, pero vou dar solamente unha. A ver que lle parece a xente si 0,02 enfermeiros por usuario, é dicir, un enfermeiro cada 50 plazas, é unha situación razonable. A ver si isto é. Entonces, por eso pedimos, é dicir, que todos os centros deben contar cunha presencia de personal físico e exiximos esa reforma inmediata, exiximos a modificación dos cocientes para que se poda priorizar a seguridade, a calidade asistencial. E se a Xunta de Galicia non leva a cabo esta modificación deses cocientes, van a seguir existindo riscos para as persoas dependentes que usted parece que tampouco lle preocupa. E o que si lle digo é que ojalá a Xunta de Galicia cumplira con isto como cumple o Concello de Vigo. E como me queda pouco tempo, solamente lle vou a decir unha cousa. Mire, pregunte canto debe o Goberno de España da época de M. Rajoy no tema da dependencia. Estamos a falar de máis de 2.900 millóns de euros. Reclámelle vostede a M. Rajoy e deixe de facer farsas aquí e, dende logo, non falte continuamente a verdade. Entendo que non acepta emenda. Pois sometemos a moción nos seus xustos termos. Votos a favor da moción? Votos en contra. Queda aprobada por 21 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o punto 10º, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a dotación urxente de máis recursos humanos especializados nos centros educativos vigueses e outros acordos complementarios. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. O conselleiro de Educación ao inicio deste curso contaba que Galicia ten o ensino máis inclusivo de España, con máis dun 93% do alumnado con necesidades especiais matriculado en centros comúns. En que se traduce isto? Pois a realidade é que en calquera aula viguesa pódese atopar alumnado que require unha atención educativa diferente á ordinaria,
Por exemplo, por atraso madurativo, por trastornos de desenvolvemento da linguaxe e da comunicación, por trastornos de atención ou de aprendizaxe, por descoñecemento grave da lingua de aprendizaxe, por estar en situación de vulnerabilidade socioeducativa, por altas capacidades intelectuais, por incorporarse tarde ao sistema educativo, por presentar necesidades educativas especiais debido a discapacidades ou trastornos graves. Calquera destas situacións, en maior ou menor medida, supoñen un reto engadido para o profesorado, pois exixe del unha maior atención cara a estes alumnos e alumnas, sobre todo cando o seu número é importante, e ese número leva crecido de xeito exponencial nos derradeiros anos. En Galicia, según datos da propia Xunta, hai 15.250 alumnos con necesidades educativas especiais nos centros ordinarios de primaria en diante. E, ademais, hai máis de 47.400 con algunha necesidade especial de apoio educativo. Isto implica que o profesorado deba adaptar metodoloxías, tempos e recursos ás necesidades individuais de cada alumno, para garantir que todas e todos poidan alcanzar o seu máximo potencial. Isto implica traballar para que a diferenza non se converta nun motivo de segregación, senón nunha oportunidade para que toda a aula e toda a comunidade educativa medren valores en empatía e en convivencia. Pero a realidade é que a segregación escolar persiste, as brechas de aprendizaxe amplíanse, as ratios seguen sendo un hándicap, o alumnado máis vulnerable segue sendo máis perxudicado. O profesorado está claramente desbordado a pesares dos seus grandes esforzos e voluntarismo. A realidade é que faltan profesionais especializados. Algún destes profesionais teñen que ser compartidos entre centros, o que leva a intervencións insuficientes por falta de tempo. Tamén hai atrasos injustificados na cobertura destas plazas e moitas veces non empezan siquera o inicio do curso escolar. Esta realidade contradí ese discurso da Xunta en inclusión educativa e supón unha vulneración dos dereitos do alumnado máis vulnerable e das súas familias. Señores concelleiros do Partido Popular, trasladenlle ao señor conselleiro que a educación inclusiva vai moito máis alá de escolarizar o alumnado con necesidades específicas en centros ordinarios. A verdadeira inclusión constrúyese con recursos humanos, con apoios educativos especializados, suficientes e estables para garantir a súa eficacia. Constrúyese con recursos materiais que engloben ferramentas físicas, tecnolóxicas e didácticas adaptadas para eliminar barreiras de aprendizaxe, facilitando a participación de todo o alumnado. A inclusión constrúyese con formación docente. Elas e eles son os verdadeiros valedores, pero, sobre todo, a verdadeira inclusión constrúyese con vontade política. Non se trata de contar con centros educativos que acollen a todos e a todas. Precísanse centros educativos dotados de persoal e os recursos necesarios para que sexan capaces de ofrecer unha resposta educativa a todas e a todos. Non abonda con compartir o espacio físico. A verdadeira inclusión exixe aprendizaxe significativa para cada estudante. Ten que garantir que todos os estudantes, sen importar as súas capacidades, xénero, orixen étnica, condición socioeconómica ou calquera outra diferencia, teñan acceso equitativo a unha educación de calidade que garanta o seu desenvolvemento. A inclusión educativa demanda políticas valientes, recursos suficientes e compromisos. E ese compromiso debe abarcar a todas as etapas educativas. Non presumamos de inclusión, invistamos para que exista en realidade. Pois a ver se é verdade e non temos que volver a traer esta moción outra vez máis. Gracias, señora concelleira. Ten a palabra agora o Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidenta. Moi bo día. O Bloque Nacionalista Galego xa temos instado a Xunta do Partido Popular e defendido neste pleno mocións que tratan da insuficiencia do profesorado nos centros de Vigo, tanto de especialistas de pedagogía terapéutica como de edición e linguaxe ou de personal de orientación. Non é nova nin a demanda, nin tampouco é nova a inacción da Xunta de Galicia.
consecuencia dunha política educativa baseada no desmantelamento da ensinanza pública e na falta de planificación estrutural, na mentres, por outra banda, se favorece o ensino privado. E iso non é unha opinión política, é unha realidade que trasladan as direccións, o profesorado e as AMPAs curso tras curso. Miren, Vigo, pola diversidade social do seu alumnado, conta con moitos centros onde están escolarizados un porcentaxe elevado de alumnos con necesidades específicas e onde se require unha dotación reforzada e estable que atenda de forma axeitada esta diversidade. Os centros de Vigo xa non aturan solucións provisionais nin especialistas con medias jornadas que son compartidos entre varios centros, que é a política que está aplicando a Consellería de Educación dende hai anos. Porque sacar dun lado para poñer noutro non arranxa o problema. Basta xa de parches porque, miren, señores e señoras do Partido Popular, a atención á diversidade é unha obriga legal do sistema educativo público e o acceso real a esta inclusión require de profesionais suficientes, estabilidade nos equipos de apoio e ratios axeitadas nas aulas. A Xunta do Partido Popular leva demasiado tempo aplicando unha política de mínimos no ensino público con programas de reforzo que non cubren o ano escolar, cobertura tardía das baixas, ratios que se incumplen ou se asustan ao límite e personal de apoio a tempo parcial nos centros. Centros como o CEIP Altamar, Párroco Don Camilo, o CEIP Otero Pedrallo ou o CEIP San Salvador teñen os seus reforzos de persoal de ALs, PTs e orientadores compartidos con outros centros. No CEIP Paraisal, o orientador vai un día a semana, e no EI Monte da Guía e no CEIP Ría de Vigo perderon este curso a especialista de pedagogía terapéutica coa que contaban, no caso de Ría de Vigo, desde o ano 2017 e incumprindo a ratio permitida por lei no caso do Monte da Guía. No CEIP Eduardo Pondal, directamente xa se incumple o catálogo asignado a este centro, é dicir, non se cumple nin coa dotación de persoal docente fixada pola propia Administración Educativa da Xunta de Galiza. A inclusión educativa non se garante con discursos, garántese con recursos. E estes recursos, con estes datos, queda ben claro que non están chegando á cidade de Vigo. Como claro, tamén queda, señor Alonso, que o Concello de Vigo ten responsabilidades complementarias no ámbito educativo, especialmente no que afecta ao personal non docente. En esta materia tamén existen déficits que non podemos obviar. A eliminación ou amortización de persoal de vigilancia e conserxería, por exemplo, ten un impacto evidente na organización, sendo un elemento básico para o correcto desenvolvemento da actividade educativa. Se reclamamos a Xunta máis profesorado especializado, tamén debemos garantir que o Concello cumpra coa súa parte en materia de personal e servizos complementarios. Desde o Bloque Nacionalista Galego levamos tempo defendendo unha visión integral da política educativa que inclúa un incremento estrutural do cadro de profesorado, de apoio e orientación, e así o demandamos a Xunta. Mais tamén a execución das prazas municipais comprometidas, especialmente no ámbito de personal non docente e recuperación do servizo de conserxería nos centros onde foi eliminado, e así o demandamos ao Concello de Vigo. Non podemos permitir nin normalizar que as comunidades educativas teñan que suplir coa súa implicación persoal o que debería estar garantido por dereito e pola Administración, porque detrás das cifras e das prazas estamos falando de nenos, estamos falando de nenas que precisan apoio específico e de profesionais que non poden seguir asumindo sobrecargas estruturais. Miren, non se pode reclamar máis profesorado especializado mentras se debilitan servizos básicos que tamén forman parte do ecosistema educativo. Non se pode exixir responsabilidade á outra administración e, ao mesmo tempo, non cumplir plenamente coas propias obrigas. Así que, desde aquí, señor Alonso, volvo a repetir un pleno máis, que tomen nota porque está ben exixir, pero tamén está moito mellor facer. Grazas. Ten a palabra o Grupo do Partido Popular. Bos días. Señor Alonso, permítame que lle diga, con todo o respeto, que esta moción parte dunha premisa falsa. E o perigo das premisas falsas é que levan a conclusións erróneas e a propostas que non resolven ningún problema real. Vostede ven a exixir a Xunta de Galicia máis recursos, máis profesores, máis especialistas. Eu pregúntolle, en base a que datos? En base a que datos? Mire,
Porque os datos obxectivos, os que publica o seu querido MEC, Ministerio de Educación e Ciencia, din todo o contrario do que vostede acaba de expoñer. Voume apoiar en cifras, non en sensacións, non en demandas xenéricas, senón en cifras oficiais. Galicia, hoxe, ten o maior número de docentes da súa historia, máis de 31.700 profesores. Na área de atención á diversidade, a que vostede, a que nos trae aquí, duplicamos o número de especialistas en pedagogía terapéutica e en audición e linguaxe. Duplicamos eses datos dende o ano 2009. E duplicamos tamén o número de cuidadores. Somos a comunidade con máis personal dedicado á inclusión, case 5.000 profesionais. A nosa ratio en educación especial é de 3,3 alumnos por aula, frente aos 5,2 na media española. Somos líderes en inclusión, se fastidialle, pero é así, somos líderes e un orgullo da Comunidade Autónoma de Galicia, orgullosos estamos, con casi o 94, o conselleiro dixo 93, pois xa estamos no 94, mire que ben, vamos avanzando, non paramos. E temos a mellor ratio en canto a orientación escolar, a mellor ratio, pero exponencialmente ao que ven detrás, bueno, nin nos colle. Isto non o digo eu, son datos do Ministerio de Educación e Ciencia, o mesmo ministerio que agora dirixe a súa compañeira Milagros Tallón. Vostedes citan na moción o artículo 122 da LOE, que exige recursos para garantir a igualdade de oportunidades. Pois permítame que dicirlle, Galicia non só cumpre ese artigo, senón que supera con creces. Temos máis profesores, máis especialistas e mellores ratios que a media de España. A lei está a cumprirse. E cúmprese gracias á planificación rigurosa da Xunta de Galicia. Entón, cando vostede ven aquí a exixirlle máis recursos, está a negar a realidade. Ou ben porque descoñece estes datos, que sería grave, ou porque os oculta, que sería moito máis grave. E xa que falan de recursos humanos, permítanme decirlle que os demais, usted sabe perfectamente, porque é docente como eu, que como se cubren os postos de traballo? Pois miren, non por decreto, non por ocurrencia, a través dun concurso xeral de traslados, un proceso público, obxectivo e regulado por unha normativa estatal que vostede coñece. Este concurso garante que as plazas se cubran con criterios de mérito, capacidade e antigüedade. Garante a estabilidade do profesorado. E ás veces hai atraso, sí, pero é porque é un proceso garantista, un proceso xusto e transparente. O que vostedes propoñen, mire, camando o corazón, é saltarse este proceso, e iso non é serio, iso non é serio. Debe defender, iso non é defender a educación pública, iso é facer demagoxia. Pero o máis rechamante desta moción é que vostede, que gobernan neste Concello, exixenlle a Xunta, mentras aquí recortan. Neste mesmo pleno aprobaron uns orzamentos que reducen a partida educativa nun 20%. Sí, 20% menos para mantemento, para conservación, para limpeza, para conserxería, para as competencias que son súas, non da Xunta. E despois veñen aquí a dar leccións de defensa da escola pública, porque lle gusta máis a outra a algúns. Señor Alonso, a educación non se defende con papéis, deféndese con feitos, deféndese revisando, limpando e arransando as calefaccións antes de que chegue o frío, deféndese con personal de limpeza para que os nenos non estudien en aulas sucias. Iso neste Concello non se está garantindo. Vostede fala de exixir, eu prefiro falar de cooperar, porque o que falla en Vigo non é o esforzo da Xunta, que destinou este ano máis de 303 millóns de euros á educación na nosa cidade. Vostedes prefiren confrontación, exixir, enganar. Nós preferimos dar solucións, pero non íbamos a apoiar unha moción que nega a realidade, que invisibiliza o traballo ben feito e que pretende enganar os vigueses con datos falseados. Por todo isto, o Grupo Popular votará en contra desta moción. Porque o ensino non se defende con discursos, senón con feitos. Estamos aplicando a normativa que vostede, que formaba parte, creo, dun sindicato, apoiou. E ahora mismo están apoiando todas as medidas que estamos facendo en canto á inclusión e a seguir traballando ca inclusión. Sabemos que o BNG sempre dice que non, porque se é por sistema. O Grupo Socialista ten a palabra para pechar o debate. Vostedes poden presentar a moción cando queiran, pero que, por favor, que me comparen un oficial de instalacións
con unha dotación de profesorado que vai traballar co alumnado, de verdade que creo que non ten máis que falar. Concelleiro, señor concelleiro do PP, a veces, cando se falan de datos, nos esquecemos de que non estamos falando de tornillos, estamos falando de nenos e nenas. Eso que moitas veces se esquece. E usted me acaba de recordar que tamén é docente como a min. É igual. Entonces, é moi preocupante de eso. E de ocultación nada, porque probablemente o problema é de escoitar. E agora parece que temos un problema. Eu empecé dicindo que o conselleiro decía que había casi máis dun 93% de necesidades de estudantes con necesidades educativas especiais integrados nos colexios ordinarios. Eso é ocultar algún tipo de dato? É o tal? Pero despois, por exemplo, que me veña aquí como docente a comparar o concurso de traslados coa dotación do profesorado, eso xa é de mérito, Porque o concurso de traslados, o mismo concurso é de traslados, non é de dotación. E a responsabilidade de dotar de profesorado os centros lle corresponde á Xunta de Galicia, porque ten as plenas competencias educativas. Entonces, por favor, creo que tal. E despois que siga dicindo unha reducción de orzamentos cando eu non sei de onde mirou esas cousas, pero este Concello ten cada vez máis dedicados. E podría ter máis se non houvese que telos dedicados a outras cousas que non fan a Xunta de Galicia que ten as competencias. Entonces, podíamos ter moitos máis, o mellor, para dedicar. E, por certo, señores do BNG, os centros teñen persoal de instalacións. Teñen todos persoal de instalacións. De acordo? Está completa. Entonces, eu o único que quero decir aquí é que a realidade, porque vostede me nega unha realidade que dice que os datos, esos datos que me di, pero a realidade está nos colexios, A realidade está en escoitar o que din os colexios, a realidade está en escoitar o que di a comunidade educativa, o que din os pais do alumnado que non está debidamente atendida. Esa realidade, esa que escoitamos. Eu non sei vostede, pero eu sí que vou aos centros educativos, eu sí que escoito esas cousas. Probablemente vostede non. Pero eu sí que escoito esas cousas. E iso é o que temos que facer. E probablemente volvamos a ter que repetir esta moción. Pero eu encantada de facelo, porque estou loitando polos nenos e polas nenas viguesas. Rematou o seu tempo. Non teña enmiendas. Esta moción non tiña enmendas, polo tanto, a sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra. Non hai abstencións, queda aprobada por 20 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 11º, moción do Grupo Municipal Socialista cesurando a Xunta de Galicia porque non se cambiou a cuberta do CEIP Celso Emilio Ferreiro, dado o risco que existía para a comunidade escolar, tendo que facer as obras o Concello de Vigo para salvagardar a seguridade. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas. A de hoxe é unha moción que casi é unha continuidade da do pleno do mes pasado. Recordan? Lle pedíamos á Xunta de Galicia que realizase un estudo das patoloxías das cubertas dos centros educativos públicos vigueses, un estudo que permitise identificar riscos, que establecese prioridades de intervención baseadas en criterios técnicos e de seguridade e que servise como base para planificar investimentos. Pois ben, a esta moción de hoxe non vai de pedir, a de hoxe vai de reclamar os cartos que este Concello tivo que gastar na execución das obras de sustitución da cuberta do CEP Celso Emilio Ferreiro. Unhas obras executadas para garantir a seguridade da comunidade escolar deste centro educativo. Unhas obras executadas con carácter de emerxencia, pero, por certo, tamén sin interferir no desenvolvemento normal das clases. Obras rápidas, seguras e sin molestar a comunidade educativa, por si precisan algunha comparación. No CEP Celso Emilio Ferreiro había unha situación que lle trasladamos á Xunta
a Xefatura Territorial de Educación de Pontevedra varias veces. A última, con un informe dunha empresa de enxeñería que tamén pagou este Concello e no que tras unha análise detallada e técnica recollía que a cuberta do colexio presentaba múltiples e severos indicios patolóxicos en prácticamente todos os seus elementos e indicaba que procedía, primeiro, restringir de xeito inmediato o acceso á totalidade do perímetro do colexio, do inmoble, mediante a instalación de valados separados a 4 metros como mínimo das alineacións das distintas fachadas e instalar 2 marquesiñas cubertas nas zonas de acceso necesarias para o desenvolvemento normal da actividade educativa. E segundo, adoptar medidas con carácter inmediato, o desmantelamento e sustitución integral da cuberta existente, incluindo a súa estrutura portante, a demolición controlada dos panos de revestimento da fachada que evidenciaban un desprendimento do soporte e a súa reposición, as reparacións estruturais nos dinteis ou elementos de formigón armado que manifestaban desperfectos e que podían derivar nunha potencial caída de cascotes. Cal foi a resposta da Xunta a este informe? Silencio. Silencio cando estamos a falar da seguridade de toda unha comunidade escolar. Unha situación que o alcalde, Abel Caballero, lle preocupou moito. O Concello sí lle preocupou, a Xunta non. O Concello actuou inmediatamente, a Xunta mirou para outro lado. Xa lle enviamos, que sepan que xa lle enviamos a reclamación do investimento realizado. Nós podemos esperar polos cartos. O colexio non podía esperar por unha nova cuberta. E seguimos trasladando as graves situacións de algúns outros colexios públicos vigueses, situacións que exceden moito as labores de mantemento. Que van facer na Xunta? Que van facer vostedes, concelleiros e concelleiras do Partido Popular? Vanlle pedir á Xunta que actúe? Ou van mirar para outro lado tamén? Van seguir dicindo que as graves filtracións de auga polo deterioro das cubertas son problemas de mantemento? Queren que quen ten as plenas responsabilidades, competencias educativas, pero que as asuma este Concello? Vostedes a quen defenden? Os vigueses e vigueses ou a Xunta, que neste caso en Vigo ni está ni se la espera? Porque este goberno municipal sí que fai unha reclamación. Reclamamos censurar a Xunta de Galicia porque non cambiou esa cuberta, que supoñía un grave risco para a comunidade escolar do CEP Celso Emilio Ferreiro. A educación debe desenvolverse en espacios que transmitan coidado, seguridade e respeto. Coñecer en profundidade o estado dos nosos centros escolares é o primeiro paso para cumplir con esa responsabilidade. Actuar únicamente cando xurde unha urxencia sitúanos nunha lóxica de parche permanente. Esa forma de xestionar é máis custosa, menos eficaz e xera desigualdades. Por a contra, un plan plurianual de inversións permitiría avaliar técnicamente o estado real de cada centro, establecer prioridades obxectivas e distribuir o investimento de forma ordenada en varios exercicios. Necesitamos unha política seria, valente e decidida da Xunta de Galicia en materia de infraestructuras educativas. E non a temos. Grazas, señora concelleira. Grupo Municipal do BNG. Non vai isto. Agora sí, grazas, presidente. O Bloque Nacionalista Galego ten demostrado sempre que a educación pública é unha prioridade absoluta para nós. E cando falamos do cambio de cuberta do CEIP Celso Emilio Ferreiro, estamos falando de seguridade para a comunidade educativa. É evidente que a Xunta do Partido Popular leva anos practicando unha política de recortes en cuberta no ensino público. E Vigo é un exemplo claro desa inacción. Atrasos en obras comprometidas e promesas de plans como de arquitectura pedagóxica que xa temos falado aquí, que nunca se materializan, en resumo, un abandono progresivo das infraestructuras educativas e o problema disto que non é un caso aillado, é todo unha dinámica do Partido Popular. Non queremos pensar que a Xunta non coñece cales son as súas competencias en educación, non queremos pensar iso, pero é o que demostran
Cando tenen información das deficiencias que presentan os centros educativos da cidade, pois non fa nada para arranxalo, máis que de trasladar unha nova promesa incumplida ou un novo plan que volverá a quedar pois nun papel e metido nun caixón. Un continuo, vuelva usted mañana. Pois no BNG volvemos a lembrar a xente do Partido Popular que se aínda non se deron conta, a Xunta ten competencias claras en materia de construción e rehabilitación estrutural dos centros educativos. E cando falamos dunha cuberta, falamos dunha responsabilidade estrutural. Por lo tanto, deben asumir as súas obrigas e non mirar para outro lado, pois como fixeron coa cuberta do Celso Emilio Ferreiro. Pero poderíamos nomear outros casos, como que aconteceu no CEIP Eduardo Pondal, coa caída de tellas, que por sorte foi en horario nocturno. Pensen vostedes a desgracia que pudo ocurrir se esa caída se produce pois en horario onde están os nenos e as nenas entrando e saindo da escola. Están sendo uns irresponsables e uns neglixentes. Igual de irresponsables cando non actúan para arranxar filtracións no CEIP Ría de Vigo, no CEIP Tintureira ou no CEIP Eduardo Pondal, ou cando non poñen fin aos fallos en caldeiras e sistemas de calefacción no CEIP Sárdoma, no CEIP Sobreira ou CEIP Emilio Pardo Bazán. Non actúan porque levan demostrando moito tempo que a educación pública non lles importa, non está entre as súas prioridades. Pero dito isto, tamén queremos dicirlle ao Goberno municipal que non todo se resolve aprobando mocións para sinalar a Xunta como facemos aquí mes tras mes e pleno tras pleno. Tal como demostra o informe realizado, o calamitoso estado da cuberta do Celso Emilio Ferreiro non se debía á falta de mantemento. Ata aquí todos de acordo. Bueno, todos menos a xente do Partido Popular, obviamente, senón a deficiencias estruturais e mala execución construtiva. Pero iso non nos pode levar a enganos ou a pensar que o mantemento era o aceitado, porque a realidade é que ese mantemento non existía. Porque senón, señora Alonso, non se entende que na cuberta dun colexio tiveramos un parque botánico ou o taponamento total das canalizacións que teñen que evacuar a auga da choiva. O Concello de Vigo ten competencias en mantemento ordinario, conservación e servizos complementarios nos centros educativos. Temos na cidade colexios con canalóns taponados ou en mal estado, como no CEIP Balaídos ou CEIP Ría de Vigo, centros con limpeza insuficiente, hai falta de reposición de produtos básicos de hixiene, atrasos en reparacións menores que son dependentes do Concello de Vigo. E o que é máis grave, demora ou falta de resposta na canle oficial mediante a cal os centros transmiten as necesidades a este goberno municipal. Diferentes AMPAs teñen trasladado reclamacións relativas ao mantemento ordinario e servizos complementarios que non son atendidas por este goberno municipal. E desde o Bloque Nacionalista Galego exiximos que esas demandas deben ser atendidas con maior axilidade, planificación e cun diálogo permanente coas AMPAs. E isto non é máis que unha constatación de que o Goberno municipal, ao igual que a Xunta de Galiza, tampouco fai ben as cousas no que ten que ver coas súas competencias nos centros educativos de Vigo. Miren, non pode ser que as familias teñan que insistir unha e outra vez sen obter resposta e que o Concello só reaccione cando hai presión mediática ou conflito político. Desde o Bloque Nacionalista Galego defendemos unha educación pública ben financiada e coordinada entre administracións, pero para iso fai falta un tratamento integral das necesidades educativas, fai falta un plan de rehabilitación e mellora dos centros con prazos concretos, maior investimento municipal de mantemento preventivo para evitar que se convertan en problemas estruturais e de maior custe para a cidadanía. A Xunta do Partido Popular debe cumprir as súas competencias e deixar de castigar a Vigo, pero o Goberno municipal tamén debe asumir as súas responsabilidades. Señor Alonso, eu aquí non vim a comparar a ninguén, pero ese é o problema do seu Goberno, que non valora nin cree esencial a función que fan os personales de conserxería e vigilancia nos centros de Vigo. Grazas. Grupo do Partido Popular. Sí, bos días de novo. Agradezo profundamente, señor Alonso, a invitación a visitar os centros educativos de Vigo. Agradezo. Tamén vou a traer aquí algunhas pinceladas do que vostede non ve ali e ve a comunidade e me chegan a mí. Mire, vostede que antes falaba de que lle interesa moito a educación especial, aos rapaces e tal, toda a formación, son os mesmos que queren votar o Centro de Formación e Recursos de Colla. Aí están aí colaborando, colaboran moi ben. Aí lle gusta, aí non.
non se altere. Mire, o Grupo Socialista trae ao pleno unha moción sobre as obras da cuberta do CEIP Celso Emilio Ferreiro. A pregunta é, por que agora? Por que se agordan deste colexio cando poden poñer en marcha unha denuncia contra a Xunta? Por que agora, cando lle avisamos no pleno de 2024 en novembro, que aquilo, como dicen aquí os do BNG, é un sardín botánico? Non, pensábamos incluso que era para loitar contra o cambio climático, que os deixaban ali. Era o que pensábamos, e chegábamos a dicir, vamos a respetalos. Despois, máis tarde, antes, lle dimos a oportunidade de que apoyaran os orzamentos, á educación. E non, pasaron de 24 a 18 millóns. De 24 a 18 millóns teñen en educación. Tiñan 24 e 18. Iso é reducir, vale. Mire, vamos a falar da realidade, vamos a falar das competencias. Volvo a dicir, quen son as competencias de mantemento e conservación? Son de vostedes. Son de vostedes. A lei de base local o dice, a lei orgánica da 11 o dice tamén, e o Goberno de España, do PSOE, cando modificou a lei, por que non modificou as competencias? Non, porque saben que a competencia é municipal. Que pasou no Celso Emilio? Pois que o mal estado da cuberta era debido á deixación de funcións de falta de mantemento. Ou ustedes mesmos ten aquí unha guía que non cumplen, en donde lle dicen na guía que, oye, cada mes, o luns dicía, porque según Fernando Bijón os venres van ao lugar, pero os luns, semanalmente, tiñan que ir mirar a revisión visual do estado sistemático da agua das cubertas, das pluviales, e non o fan, todas as semanas. Estaban mirando que chovía dentro, como está pasando agora. Mire, vamos a falar en positivo, para que teñan tempo a intentar evitar o que lle vai a pasar no colexio Rúa Estrada. No colexio Rúa Estrada pasa isto. Herba, chove dentro, canalóns, que meten agua para dentro. E as caldeiras, xa que falar das caldeiras, o curioso, é competencia de ustedes. É competencia de ustedes porque poñen aquí moi claro na súa guía de mantemento falan das caldeiras. Na seguinte moción tocará as caldeiras, ou se as caldeiras, ou sempre son cousas da súa competencia. E perderon a vergonza unha vez e outra vez e pedirlle a Xunta o que vostedes non fan porque non creen na enseñanza pública. Se lle teño dito que en Vigo teñen a mellor situación que non hai ninguna cidade de Galicia, que a mellor situación de poder atender os colexios públicos de Vigo. O 40% son da concertada, non teñen que facer nada. Ustedes teñen que dedicarse a 40 e tantos colexios. Se lle dixo que fixeran un estudio. Estamos intentando entenderlle a man. E non queren a confrontación. A agua filtra e está generando, co paso do tempo, os problemas estruturales. Está moi claro. Isto é, e volverán a pedir outra vez, e aparecerán aí, bueno, ustedes recortan. Que decir da limpeza? Que cara, sí, que cara que non lle fagan cumplir a empresa a limpeza. E ustedes que fan? Miran para outro lado. Non, esa vendrá, esa culpa da Xunta. Hai que limpiar. Que ni siquiera teñen a ben mandarlle electricistas aos centros educativos. Non hai brigadas. O que pasa neste concello non pasa en ningún concello. Non é así, non poña así, diga é así. A autoxestión lle dan 6.000 euros e lle dicen non podes gastar máis de 1.000 euros, está aquí. Non podes gastar en pintar. O sea, que a ese ritmo, canto van a tardar en pintar un colexio? Si hai doble línea, ou do línea 3 como Lope de Vega. Grazas, señor concelleiro. Grupo Socialista. A verdade é que é un pouco preocupante todo isto que se di. Primeiro, eso dos orzamentos, simplemente me acaban de pasar o concelleiro
de Facenda os datos. Desde que gobernaba o PP aquí nesta cidade, o orzamento de educación subiu un 216,97%. A ver, os datos que lle gustan a vostedes. Pero despois hai unha cousa. Me parece moi preocupante que usted veña aquí a seguir insistindo e a rirse da situación que tiña o Celso Emilio Ferreiro. Que estamos cansados de decirlle que non era un problema de vexetación, pero que contra eso tamén se actuara, porque creo que xa lle comentei noutras intervencións que se fixeron cousas no Celso Emilio Ferreiro, pero que lle recordo, non había ningún acceso á cuberta, nin había ninguna, tal como estaba, lle recordo que esa cuberta tiña amianto, como teñen moitos outros cousas. De que estamos a falar, por favor? De que estamos a falar? E que me dá noxo escoitar determinadas cousas. Entonces, despois, a ver, xa por concretar un pouco, o Centro de Formación de Recursos, que non ten nada que ver con isto, pero como vostedes se vai por aí, lle vou dicir, ese Centro de Formación de Recursos nesta cidade estuvo moitísimos anos, na única cidade en que proporcionaba todo este Concello de Vigo. O local, pagaba todos e tal. E lle recordo que están nun local que lle sigue pagando o Concello de Vigo, determinadas cousas, O sea que, por favor, teñamos un pouco de coherencia. Pero, a ver, é que aquí o que estamos falando é de que a Xunta non actuou. Sabe canto subiu o cambio da cuberta do Celso Emilio? Cerca de 700.000 euros. Eso é máis do orzamento que ten este Concello en obras anualmente. É máis. Se vostedes gastaran o que tiñan que facer, probablemente nós tiñamos esos cartos para facer outras cousas. E facemos o mantemento. E estamos nos centros. Pero é verdade, non me compare. O mellor tiña que pensar que usted falaba do colexio dese da Rúa Estrada. Non lle preocupa que o mellor teña a mesma situación que está negando no Celso Emilio Ferreiro? Non lle preocupa que sea un problema estrutural? Non lle preocupa? Quen vai facer ese estudo? Home, vamos a ver, o que está mal é non facer nada nos colexios durante 50 anos. Señora, discúlpeme un momento. Señoras del Partido Popular, silencio, silencio, silencio. Estando eu aquí, non falou ninguén cando vostedes estaban a falar, ninguén. Eu lle pido a todo o mundo o mismo respeto. Mantéñanse en silencio. Non teñen a palabra. Vai a ter vostede uns segundos máis para poder rematar. Eu simplemente, os colexios precisan inversións e as infraestructuras educativas son competencia da Xunta. Fagan algo, fagan algo durante, polo menos, un plan plurianual, pero fagan algo. Os centros o precisan. Gracias. Esta moción non ten enmendas. Eu lles pido, de verdade, manteñan o silencio. Aparte, están todo o rato falando e se escoita todo. De verdade, todo o tempo. Mire, lle pido que manteña o silencio. A ver, aténdame. Non entre no debate. Este pleno o dirixo eu. Así que exixo que manteñan o silencio. Aquí non se dan debates a dous, nin se usa a palabra cando non se ten a palabra. Por lo tanto, silencio. Imos a someter esta moción a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda aprobada por 20 votos
a favor e 5 en contra. Ben, agora pasamos á parte de control. Mocións no punto 12, moción do Grupo Municipal do Partido Popular instando o Goberno local a iniciar os trámites para que a Festa da Reconquista acade o recoñecemento como Festa de Interés Turístico Internacional. Ten a palabra o Grupo Popular. De nuevo, no hay efeméride más viguesa que la Reconquista. No hay celebración que guste más a los vigueses que la Reconquista. Y no hay fiesta que llene más las calles de nuestra ciudad que la Reconquista. Y como no hay mayor representación institucional de la ciudad que la existente en este salón de plenos, tiene sentido que empecemos por aquí la promoción de nuestra Reconquista como fiesta de interés turístico internacional. Igual que en el año 2001 el Partido Popular mostró el camino para que fuese declarada de interés autonómico y se alcanzó un acuerdo plenario unánime, y del mismo modo que el Partido Socialista en el año 2017 trajo al Pleno otro acuerdo para convertirla en fiesta de interés turístico nacional, que es ahora, ¿por qué conformarnos? No lo hagamos, elevemos la Reconquista a una categoría internacional. Esa es la propuesta que traemos hoy aquí, una propuesta que trasciende siglas e ideologías. Derribemos, aunque solo sea por un momento, nuestras legítimas diferencias políticas, al igual que en el año 1809 se derribó la Puerta de Gamboa. No se trata de quien lo proponga, se trata de que lo consigamos. Y quiero dejar claro que esta no es una iniciativa del Partido Popular para el Partido Popular, es una iniciativa para Vigo, para sus vecinos, para sus comerciantes, para las asociaciones culturales, para quienes decoran sus calles, para quienes participan en las representaciones históricas, para quienes cosen trajes y para quienes abren sus negocios sabiendo que esos días la ciudad late de una manera muy especial. Y por eso esta propuesta es, ante todo, una invitación al consenso. Y creo, además, que es momento de que la Reconquista adquiera un rango superior, que es ni más ni menos el rango que merece. Es el momento de darle una mayor dimensión. Su rigor histórico, su movilización de visitantes, su impacto económico acreditan la viabilidad de esta candidatura, que además permitirá incidir en la desestacionalización del turismo. Una distinción que además supondría un nuevo y mayor reconocimiento a la labor y al trabajo que desarrolla la Asociación Vecinal y Cultural do Casco Vello, que es realmente el alma mater de esta fiesta, que es quien la recuperó en los años 90 y es la que trabaja con acierto cada año para hacerla más grande. El incremento de participación es constante por parte de vigueses y turistas que disfrutan, tanto unos como otros, viendo aquel episodio histórico que nos llena de orgullo y de afauteza. Pero para que la Reconquista sea fiesta de interés turístico internacional es necesario aún más trabajo. Se precisa la implicación de esta corporación municipal y de la Xunta de Galicia. Presidenta, a mí me gustaría saber por qué la señora Olga Alonso interrumpe y está hablando cuando a nosotros nos está diciendo que nos callemos. Sí, pero ya llevamos unos minutos en los que está usted interrumpiendo. Parece que solo se riñe a esta bancada. Insisto, es precisa la implicación de esta corporación municipal. Un segundo. Mire, le acabo de decir que se estén callados. Sí, sí, se están callados. Usted lo dice, pero es que se ha paseado y se ha puesto a hablar con el... Tranquilices. No, yo estoy muy tranquila. No, no la veo tranquila. Lo que no es normal es que nos distraigan con la permisividad de su presidencia. Ahí está. Totalmente. Totalmente. Es cierto. Sí, sí, claro, tiene que ser. Claro que é certo. E vou a dar a palabra agora mesmo e además lle voy a dar 5 segundos máis que perdeu sin ningún sentido. No, algo máis, algo máis. É precisa a implicación desta corporación municipal e de la Xunta de Galicia. E resulta imprescindible contar con el acuerdo que demandamos en este pleno y con un informe autonómico. Por tanto, a ambas instancias apelamos ahora, acto seguido, para emprender un trabajo con un plan de difusión internacional que
la Reconquista le permita afrontar con solvencia. Hoy pedimos aparcar partidismos para lograr un beneficio para la ciudad, un beneficio que también quiere la Asociación Vecinal do Casco Bello. Unamos no para desbloquear aquí uno de los requisitos necesarios para trasladar la candidatura de los Reconquista a la Secretaría de Estado de Turismo, porque ese reconocimiento supondría un salto cualitativo para la Reconquista y, en consecuencia, para Vigo. Significaría una mayor proyección exterior, mayor capacidad de atracción turística, más economía y la consolidación de un acontecimiento que la ciudad reconoce como un gran orgullo. No estamos proponiendo empezar de cero, porque Vigo cumple muchos de los requisitos necesarios. Tiene continuidad en el tiempo, arraigo social, singularidad histórica, capacidad organizativa y repercusión mediática. Lo que falta es poner a funcionar la maquinaria. Dejemos claro que Vigo está unido en torno a su Reconquista, que Vigo cree en el potencial de su fiesta y que quiere proyectar su historia al mundo. Así que hagamos que la historia de Vigo viaje más lejos, que siga creciendo esta fiesta con identidad propia, que no imita a nadie, que no compite a nadie y que de por sí es inigualable. Muy bien. Ten a palabra o grupo do BNG. Sí, presidenta. Miren, cando vin a fotografía da nova portavoz municipal do Partido Popular, Iván 3 en 33 meses de mandato, na Porta da Gamboa, pensei sinceramente que o que ia anunciar é que tanto a Deputación Provincial, da que é vicepresidenta, como a Xunta de Galiza, da que é defensora incondicional na cidade, ian incrementar o financiamento e o apoio institucional á Festa da Reconquista de Vigo, pero non, nada diso. O que fixo a señora Sánchez foi tentar apropiarse ou vestirse con da que é a máis importante festa da cidade. Faltoulle vestirse, iso sí, da Aurora, da heroína da expulsión do exército invasor no 1809 e é de agradecer que non o fixera. En todo caso, brincadeiras á parte, dende logo o BNG parecenos un acto de irresponsabilidade ou de imprudencia, por ser máis concesivo, utilizar de xeito partidista unha cuestión que sí é de cidade, porque o impulso de algo tan importante como demandarmos promover o recoñecemento da Reconquista de Vigo como festa turística de interese internacional non pode ser utilizado para que o Partido Popular de Vigo intente anotarse un tanto, que é do que parece que vai esta iniciativa. É moi indicativo neste sentido e tamén moi preocupante e moi esclarecedor que esta iniciativa non teña orixe, non veña promovida pola entidade que dende hai 3 décadas organiza a Festa da Reconquista e que ademais é titular da festa, que é a Asociación Veciñal e Cultural do Casco Bello. É claro que o entusiasmo, no mellor dos sentidos, da señora Sánchez se cadra fixo a pasar desta volta de frenada, O seu xogo en curto o que parece claro é que vai impedir un acordo unánime nesta corporación, como demostra a emenda do Grupo Socialista, que é unha emenda de sustitución, e veremos agora na intervención do grupo como isto se verifica. Por iso, dende a coherencia do firme, total e continuado apoio que o BNG sempre practicamos coa Festa da Reconquista, dende este grupo municipal queremos solicitarlle ao Partido Popular a retirada desta moción, a que non nos opoñemos no seu fondo ni no seu obxectivo, para permitirmos todas e todos, con xenerosidade política, para alén do excusatio non petita, que vende enunciar reiteradamente a portavoz do Partido Popular, que sexa precisamente unha entidade veciñal que é quen organiza a festa, quen impulse un acordo unánime desta corporación e desta maneira facermos prevalecer os intereses de cidade sobre as escenificacións de parte. Estou certo de que haberá quen pense que este asunto era o suficientemente branco, o suficientemente interesante, ten o suficiente apoio social como para intentar meter culler en termos partidistas, pero creemos que lle se fai un flaco favor convertendo nun asunto de disputa no seo da Corporación Municipal ou nun asunto de discusión cando debera ser unha expresión dun acordo efectivamente unánime. Mais unanimidade, señora Sánchez, como lle dicimos reiteradamente ao propio Goberno Municipal, non se construe así. Constrúese dende o diálogo, constrúese contando cos actores que de verdadeiramente protagonizan a Festa da Reconquista, constrúense procurando efectivamente eses grandes acordos e non traéndonos un todo ou nada, unha moción de lentellas para intentar se cadra pensar
que non nos imos atrever a non secundala de maneira cega, non? Que é un pouco que parece que xoga esta iniciativa. Por iso insistimos, non? A Festa da Reconquista merece seguir avanzando no seu recoñecemento como que é o maior evento social desta cidade, unha festa que conecta coa pegada histórica, coa autoestima do que somos como cidade, mas, dende logo, para iso é ben necesario olladas algo máis longas frente aos cálculos a corto e, dende logo, unha disposición real a atinxirmos acordos de consenso en nome da cidade. Máis nada. Ahora o Grupo Socialista. Como ben deberían de saber os señores do Partido Popular, pero se ve que non o saben, a declaración da Festa de Interese Turístico Internacional exixe uns requisitos moi rigurosos e moi profusos. Non basta con que teñan transcorrido 5 anos dende a declaración, como vostedes afirman na súa moción, senón que ten que quedar ben acreditado que a festa ten elementos únicos, que ten un relato coherente e documentado, que forma parte do patrimonio cultural e material, pero o máis importante no caso de dar o salto internacional é que ten que ter acreditada a súa presenza en medios de comunicación internacionais, tanto prensa escrita como televisión e medios digitais, porque se exixe un impacto obxectivo, real e continuado. Ademais, exíxese a acreditación de datos de afluencia a festa de turistas internacionais, non só de países limítrofes, senón tamén de procedencia diversa. Niso está o Concello de Vigo, en facer o que dende logo a Xunta de Galicia non fai dende a súa promoción turística, pero realmente, señores do PP, é que a vostedes a Festa da Reconquista realmente lles importa un pemento, porque se fora así, hoxe virían vostedes a este pleno a demandarlle a Xunta de Galicia que lle preste o mesmo apoio á Festa da Reconquista que lle presta o Concello de Vigo como mínimo. Pero non é así, porque para consolidar o posicionamento internacional en medios de comunicación desta festa fai falta algo máis que palabras, señora portavoz do Partido Popular. Fai falla apoio económico e promoción turística internacional, que é no que está o Concello de Vigo, pero dende logo a Xunta nin está nin se lla espera. Porque lles reto a que veñan a traer a este pleno os datos de canta promoción turística con paquetes turísticos específicos ten feito a Axencia Galega de Turismo para a captación de turistas estranxeiros coa Festa da Reconquista como elemento tractor. Xa llo digo eu, ningún. Que publicidade no estranxeiro ten feito a Axencia Galega de Turismo desta festa en concreto cando é a súa estricta competencia? Ningunha. Por certo, cantos cartos lle destina a Xunta de Galicia co apoio específico a esta festa? Xa llo digo eu, 25.000 pírricos euros. Pois o Concello de Vigo, dende a declaración da festa como de interese turístico nacional, grazas ao empeño do Goberno de España e do Goberno de Vigo, púxose a traballar precisamente no cumprimento destes requisitos exixentes, porque nós non queremos facer o ridículo como fixeron vostedes cando quixeron propoñer a Ribeira Sacra e a mataron polo camiño, non? Sobre todo en materia de documentación, de avais académicos e de conexión con rutas culturais europeas, así como da consolidación do relato como acontecemento histórico internacional. A mágoa é que o Partido Popular, como sempre, o único que pretende hoxe aquí, neste pleno, é sacar rédito político, dándose golpes de peito, presuntamente desgastando a este goberno, pero xa lles digo eu que sen éxito. Se vostedes realmente estivesen interesados na Festa da Reconquista, virían a este pleno a lle demandar a Xunta de Galicia que apoie esta festa como fai o Concello de Vigo e non coa ridícula cantidade que lle destina. Vostedes, a Festa da Reconquista, era unha pequeniña festa de barrio cando vostedes gobernaban que lle destinaban escasamente 50.000 euros a esta festa. Se tuveran algo de vergoña, virían a este pleno a pedirlle a Xunta de Galicia que firme un convenio específico coa Festa da Reconquista e que dote económicamente a festa para que se poida consolidar, que firme un convenio específico como ten a Xunta de Galicia, por exemplo, co Carnaval de Xinzo de Limia, a celebración da Semana Santa de Ferrol, coa Festa da Filloa del Estedo, importantísimo, convenio co Corpus Christi de Pontareas, coa Feira de Cocido de Lalín, convenio específico para a Festa do Pulpo do Carballiño, convenio específico para a Rapa das Vestas de Sabucedo, convenio específico para a Festa do Albariño de Cambados, convenio específico para a Festa do Apóstol de Santiago.
deixen traballar a entidade que leva 3 décadas facendo moi ben e que ten convertido a Festa da Reconquista como unha festa consolidada no referente nacional e internacional e déixense de protagonismos porque os verdadeiros protagonistas son os veciños e as veciñas que organizan a festa. Vostedes o único que pretenden é desgastar este goberno e vir aquí a blanquear a Xunta de Galicia, que é o que se dedican a blanquear a Xunta de Galicia sistemáticamente pleno tras pleno. Mire, pídanlle a Xunta de Galicia que fan un convenio específico para a Festa da Reconquista, igual co que fai para a Festa dos Indianos de Ribadeo, algo que lle destina nada máis e nada menos que 120.000 euros. A Festa dos Indianos de Ribadeo, 120.000 euros. Entón, cando veñan con 120.000 euros para a Festa da Reconquista, volvemos a falar neste pleno. Moitas gracias. Para pechalo de... Por favor, vamos a seguir co debate. Agora vamos a pechalo e pídolles que respeten o turno de palabra. Ten a palabra o Grupo Popular. Pues sorprendida, porque en mi intervención inicial apelé al consenso y aparqué diferencias partidistas. Y esa es la única intención que trae este Grupo Popular, es apoyar decididamente a la fiesta de la Reconquista. Y lamento que no sea el propósito del resto de grupos. Bueno, pues a raíz de las menciones que hacen ustedes a la Asociación Vecinal del Casco Bello, lo que hay que decirle es que la asociación está perfectamente informada, que hablamos con el presidente de la asociación y le presentamos nuestra iniciativa y que mostró su satisfacción. Y solo me pidió una cosa, que no se politizase el tema, algo con lo que estamos completamente de acuerdo, con lo que estoy completamente de acuerdo. Y eso es precisamente lo que le hemos pedido al PSOE y al BNG hace unos pocos minutos. Pero ustedes entienden que tiene que haber un acuerdo plenario para conseguir el objetivo y para que haya un acuerdo plenario tiene que presentarse una moción y las mociones solo la pueden presentar los partidos políticos. ¿Qué pasa? Que cuando la presentó en el año 2017 el PSOE no había ningún tipo de problema y ahora cuando la presenta el PP en el año 2026 sí lo hay. Bueno, pues ustedes registraron la moción en 2017 para que la Reconquista, señores del PSOE, para que fuese de interés turístico nacional y nadie le puso pegas. Desde aquí, desde el Grupo Popular, supimos tener altura de miras y apoyar la iniciativa. Ahora ustedes lo que han demostrado es su incapacidad para hacer ciudad. Escuchándoles, parece que todo se reduce a una cuestión de dinero. ¿Es eso? ¿La Reconquista es solo cuestión de dinero? No tiene ningún sentido. Yo tengo que remarcar que la Declaración de Interés Turístico Internacional ya trae consigo un aumento de fondos que le dedica la Xunta Galicia, que ya apoya mediante un convenio específico a la Asociación del Casco Bello. Un incremento del 80% sufriría este reconocimiento. Y en el caso de la Diputación, la mejora subiría al 43%, señor del BNG. Entiendo que si tanto les preocupa el dinero, también habrá una subida del concello, ¿no? Otra cosa que me llama la atención es que el PSOE diga que lleva trabajando en esto desde el año 2019. Pues oiga, se lo toman ustedes con muchísima calma, porque 7 años después no hay ni un solo expediente abierto en este concello, ni dirigido al Ministerio de Turismo, ni dirigido a la Xunta, y se lo digo porque hemos solicitado esos expedientes y si lo tuvieran supongo que nos los habrían enviado con rapidez, pero no lo han hecho. Ni un solo papel al Gobierno central, insisto, ni un solo papel al Gobierno autonómico. Y a pesar de sus pegas, me quedo con algo evidente para todos. No se puede cuestionar el valor de la Reconquista ni su importancia para la ciudad. Todas esas fiestas que usted ha nombrado no son mejores que la Reconquista. ¿No se lo merece la Reconquista tener ese reconocimiento internacional? Su tiempo. Perdone, presidenta. Ben, hai unha enmenda de sustitución. Coña, vamos. Non se acepta. Vale. Non aceptan o Partido Popular a enmenda de sustitución, polo tanto, sometemos a votación a moción nos seus propios termos. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 5 votos
a favor e 22 abstencións. 21 abstencións. Pasamos ahora a parte de resolucións, dar conta das resolucións de alcaldías entre o 20 de xañeiro e o 15 de febreiro. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 14, resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas entre o 20 de xaneiro e o 15 de febreiro. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 15, dar conta do escrito do Grupo Municipal do Partido Popular de data 17 de febreiro do 26, comunicando o cambio de portavocía. Algúnha observación? Queda dada conta. E pasamos agora á formulación de robos. Ten a palabra. O Bloque Nacionalista Galego traslada o seguinte rogo ao Goberno Municipal: que o Goberno Municipal recupere o programa de dinamización juvenil Súbete ao Castro e poña ao servizo da mocidade as súas instalacións que levan máis de 11 anos abandonadas como espazo de lecer alternativo, gratuito e para fomentar a creación cultural na cidade. Algún outro rogo? Nos imos a remitirnos ao Ministerio de Vivenda para aplaudir que Vigo vai a ter a disposición da veciñanza pisos en alugueiro cando debería ter sido a Xunta de Galicia, que ten a competencia exclusiva según o Estatuto de Autonomía, quen o fixera. Polo tanto, xa lle digo que o que vamos a facer é felicitalos para que sigan poñendo en marcha políticas de vivenda que lle correspondería a Xunta de Galicia como competente. Pasamos ao punto 17, formulación de preguntas. A pregunta do Bloque Nacionalista Galego é: por que razón o Concello de Vigo continúa a discriminar as persoas preceptoras do ingreso mínimo vital ou impedirlles ser beneficiarias dos descontos especiais nas tarifas bonificadas PAS Vigo no servizo do bus urbano, ou non poder solicitar nin a tarifa social nin a pensionista, e só poden acollerse a bonificación de tipo xeral sen atender a súa situación de acreditada vulnerabilidade social? Contestaremos por escrito. Algúnha pregunta máis? Vai este Goberno cumprir coa resolución ditaminada pola Consellería de Educación respecto das antigas casas dos mestres de CEIP Canicouba, que condiciona a súa desafectación a que os usos posteriores terían que orientarse a unha demolición do actual edificio, que a consecuente recuperación do espazo público como a patio do centro e zonas exteriores ou ben como a ámbito disponible para futuras actuacións edificatorias, educativas, tal e como demanda a comunidade deste centro diante das necesidades que presenta, ou pola banda vai insistir na súa decisión unilateral e non consensuada de destinar este inmoble a outro fin que nada ten que ver co obxecto da desafectación? Lle contestaremos por escrito. Non habendo máis puntos da orden do día, se levanta a sesión.